12 de agosto acontecerá un eclipse total. Coincide ademais as Perseidas. El norte de Galicia será una de las mejores zonas del mundo. O primeiro en máis dun século. Y es que Galicia es un lugar óptimo para presenciarlo por su ubicación. Vamos a facer unha cata de vinos durante o eclipse, vamos ter música. Das eclipses solares aínda non aprendimos todo, non? Pois desde a praia, desde un cabo. Completamente unha ida de olla. 12 de agosto de 2026. Quack FM. Especial Eclipse Total. Boísimas tardes, Coruña. Isto é Quack FM. Escoitas o especial Eclipse Total. Eu son un servidor, Miguel Anxo Facal, estou aquí acompañado dun montón de equipo que agora vos iremos dicindo, pero vou presentarse a miña compañeira de mesa, Estela López. Moi boa tarde. Hola, boa tarde a todos e a todas. Estela López, que se lanzou de cabeza o primeiro día que dixemos de decir que de facer esta locura que estamos facendo hoxe. Sí. Unha maravilla, temos unhas vistazas. Onde estamos, Estela? Pois sí, estamos na Facultade de Filoloxía, no CEO directamente. Estamos no CEO directamente, temos unhas vistazas de Coruña, unhas vistazas que a xente que nos escoita tamén as pode ter, se ven aquí a Zapateira, colle o universitario e ven ver o que vemos a xente de Coa que vimos facer aquí radio todos os días, que é unha panorámica de Coruña impresionante. A mellor. E hoxe, pois, hoxe co regalo dun eclipse total, un eclipse que vai facer que o ceo se escureza a iso de as 8:30. E nós estaremos aquí para acompañarvos e para contalo. Equipo de voluntarios, Mariano Fernández, témolo aí nos controis técnicos, tamén temos a nosa rexidora directora Bea Aulalume, control de vídeo, porque tamén nos podedes ver en vídeo, temos a Iago, que próximamente nos acompañará en Quack, seguro. Hombre, temos que enganchalo. Así que se nos queredes ver, podedes ir a quackfm.org/directo, aí temos unha emisión de vídeo. Imos emitir o eclipse, así que hoxe sacamos todos os medios de Quack FM. Antes de nada, antes de continuar, queremos agradecer a UDC que fixera posible este programa, porque sin eles o que estamos hoxe facendo non sería posible. A Xerencia, a Vicerreitoría de Infraestructuras, o Decanato e o equipo de Filoloxía, a xente de redes, en fin. Tamén agradecer a Diputación, porque gracias a eles podemos facer esta emisión en vídeo. Así que unha maravilla. E agora vamos falar un pouco do que imos facer neste programa. Pois hai un montón de contidos, teremos entrevistas, temos humor, temos conexións en directo nas zonas máis importantes bueno, xa veremos se da cidade ou incluso de fora da cidade tamén, porque temos aí por aí parruliños, bueno, pois esparcidos. Sí, totalmente. Moitas cousas que temos preparadas, e a decir tamén que avisaremos vos tamén, bueno, pues, advertencias de seguridade. Xa sabedes que hai que cordear os ollos, só temos 2, así que moitísimo cuidado. E queremos que nos contedes como estades vivindo este eclipse. Para iso podedes escribirnos ao 644 737303, 644 737303. Ben, o inicio do eclipse, a iso das 7:30, Estela, comezará a cubrirse o sol ás 8:27, 35 segundos,
comezará a totalidade. Recordamos que neste momento ainda non se vai poder mirar ao sol, só con gafas. E ás 20:28 e 13 segundos o sol estará totalmente coberto pola noite, pola noite non, farase de noite porque o sol estará totalmente coberto pola lúa. E aí sí que en teoría podemos mirar Sí, bueno, hai diferentes opinións, hai xente que di que mellor que non quitalas en ningún momento. En momento os astrónomos así din que sí, que é como un brillo da lúa. En fin, cada un ca súa responsabilidade, non? Sí. E ás 8:28 e 51 segundos acabase esa totalidade, así que é un minuto e pouco de totalidade, así que tende moito cuidado. E a fin da eclipse será ás 9:21 e 54 da tarde. Nos estaremos de programa aquí en directo hasta as 9, acompañándovos. Insisto, 644 73 73 43, era, non? Que nos escribe por aquí. Penso que sí. Un ointe. Que mellor ver un eclipse total pola FM de Quack FM. Bueno, velo, escoitalo. E bueno, e nós isto tamén creo que foi o noso compañeiro Chema, un saúdo, Chema. Tamén o podemos ver, Un saúdo a Chema, que sen el moitas destas cousas non serían posibles. Eso así seguro, que, seguro. En fin, non sei se temos a Chus ao outro lado da liña, non temos a Chus aínda, porque queremos, temos como vos dicíamos, un montón de reporteiros por toda a cidade, e unha das nosas compañeiras está aquí neste aparcamento da Facultade de Filoloxía, que está ela. Empeza a ver xa xente. Bueno, cando cheguei eu fai unha horiña había 4 coches e agora xa están, vale, polo menos 40. Estáse enchendo porque este é un dos aparcamentos, bueno, deses disuasorios que bueno, informaron. Sí, parece como que sí, temos tono de chamada. Tono tenemos. Hola, Chus. Aí está. Estades listos? Estamos listos, Estamos tía, adiante, estás no aire, Contanos. Estades listos? Estou con unha persoa que me acabo de decir que é moi famosa en Aruba. ¿Dónde é Aruba? Aruba, sí, en el Caribe. En el Caribe. ¿Y por qué estás aquí hoy? Bueno, venimos, en primer lugar, venimos para el Camino de Santiago. Somos un grupo de 8 y caminamos los últimos 6 días. Hicimos el Camino de Santiago y aprovechamos que es la eclipse total hoy. Aprovechamos de hacerlo el camino primero y después descansar un día y hoy disfrutar de la eclipse. Sí. Mira, ¿y cómo es tu nombre? Mi nombre es Ewald Biemans. ¿Y por qué me dicen que eres tan famoso en Aruba? Dicen ellos que yo soy famoso. Yo soy hotelero y el hotel ha ganado varios premios internacionales como uno de los mejores hoteles del mundo, el mejor hotel en el Caribe, y por eso me dicen que yo soy famoso. No soy yo, es el hotel. Y los empleados míos que crean ese ambiente de famosidad. Tendrás que darnos el nombre del hotel para cuando nosotros con toda la emisora vayamos al Caribe. El hotel se llama Bucuti Antara Beach Resort en Aruba, el Caribe. Vale. Anotade por aí que eu non teño con que. Estamos anotando, Chus. No, esta es la número 5 o 6, no recuerdo muy bien, pero yo trato de ver lo más posible, las eclipses lo más posibles. Un cazador de eclipses. Exactamente, sí. ¿Y en qué otros sitios te has visto un eclipse? Bueno, 2 en Estados Unidos, una en Aruba, que fue la primera que yo experimenté. No, yo vi una eclipse de niño cuando estaba en Austria. O sea que son 6. Una en Aruba, 2 en Estados Unidos, una en el Océano Índico y este aquí. Este va a ser maravilloso. Escoita, Chus, lo mejor. Pregúntalle se lle gustan as vistas e como as compara cos outros. De España. Sí. Mira, ¿qué te parecen lo que vemos desde aquí? Fabuloso, ¿no? Inclusive se ven dos barcos de cruceros. Sí, y hay 6. Hay 6 barcos de cruceros aquí, imagínense. Sí. Vemos también una refinería. Aprovechar que no es tan interesante. No, desde aquí no se ve que es una refinería. Pero te puedo decir que un poco detrás de esos árboles hay un castro romano. Un castro celta, perdón. Un castro. ¿Qué es eso? Una edificación celta.
celtas, ¿eh? Sí. O sea, algo de 3-4 mil años. Los celtas llegaron Los aquí. celtas son los que nos Sí, trajeron los aquí. originales, sí. Antiguos. Chus, Muchos eh, años, 5 o 6 Mira, años. nada, que ahora... ¿Qué edad tiene el asentamiento? Escoita, escoita. Ai, Agora dime. quedas explicándolle a este señor de Aruba toda a historia deste castro Sí. maravilloso que temos aquí en El Viña. Moitísimas grazas, Chus. Volvemos a conectar contigo dentro dun pouquiño porque continuamos cos contidos e Vale. grazas. Despois busca por aí máis Sigo- xente, que aparte xa vexo que hai moita xente. Sigo buscando porque hai moita xente. Perfecto, gracias. Avisádeme. Mira, recordamos Veña. tamén, veña, Un recordamos a nós, por a este señor por atendernos, recordamoslle a toda a xente que poden vernos en Twitch buscando Quack TV e tamén en quackfm.org/directo. Aí poden seguir a emisión de audio e de vídeo e tamén podedes participar enviándonos as vosas mensaxes ao 644-737303. E agora recibimos na mesa a nosa compañeira Paula Peón, que nos trae unha sección que vos vai encantar de mitoloxía. Imos falar de como a xente, os nosos antecesores sentían vivían as eclipses. Paula, boa tarde. Boa tarde, moitas grazas. Pois sí, sendo agora as 6:10 da tarde, é unha maravillosa hora para correr ao súper e mercar algo no que picar antes de que empece a eclipse. E para ir abrindo o apetito, tal e como dixeron os meus compañeiros, traemos esta pequena sección onde falaremos da presenza destes fenómenos en diferentes culturas. Un aviso antes de comenzar, é necesario ter en conta que todo o que imos contar aquí son mitos e lendas recollidos por diferentes fontes, pero que en ocasiones poden non ser correctos pola falta de información que hai. Agora sí, comenzamos. Podemos empezar a falar na mitoloxía hindú da figura de Rahu, un dos 9 corpos celestiais maiores segundo a astroloxía védic. Representa a ascensión da lúa, sendo o nodo lunar norte. Rahu, xunto con Ketu, o nodo lunar sur, provocan os eclipses. Estos son chamados grahana e son considerados un mal augurio, ata tal punto que os hindús chegan a considerar a xente como sucia durante a eclipse. A historia detrás de Rahu é canto menos curiosa. Rahu Ketu, que por aquel entonces aínda eran era un demo que tratou de beber do elixir da inmortalidade, pero foi descuberto polo sol e pola lúa. Enfadados, estos cortaron o demo polo pescozo, creando a Rahu, a cabeza, e Ketu o corpo. Rahu trata dende entonces comer o sol, pero como non ten nada unido ao pescozo, o sol escapa en canto é devorado. Considérase o momento ideal para practicar ritos e cantar mantras contra o mal. Ademais, segundo a Kurma Purana, un dos libros religiosos hindús, non debe comer alimento algún inmediatamente antes e durante a eclipse. E unha vez remate, antes de poder ir a por esas magdalenas que temos na despensa, teremos que mallarnos. Se en cambio cruzamos o charco e viaxamos a México Central, tamén os aztecas tiñan o seu particular relato sobre a eclipse. O deus Tepeyoyolt, perdón pola miña pronunciación, non son azteca, é o que hai. Non pasa nada. É un deus xaguar representado saltando cara ao sol, que en ocasiones ameazaba con comer o astro completamente e deixar a terra nunha noite perpetua. Non é que teñamos moita información sobre este mito, pero no Códex Florentino do século XVI atópase unha pasaxe onde describen como os aztecas, ante unha eclipse, comenzaron a realizar sacrificios humanos, para poder apaciguar así o deus e evitar que os demos da oscuridade comenzasen a devorar persoas. Parece ser que comer o sol é unha actividade moi común entre deuses das diferentes culturas. Iso é o fin do mundo. Na mitoloxía nórdica atopamos a Fenrir, un lobo fillo do deus Loki que persigue ao sol para comelo. Unha vez isto pase, é dicir, unha eclipse solar total como a de hoxe, comezará o Ragnarok, unha loita entre multitude de deuses no que nós, pobres mortales, tamén pereceríamos, xa que o mundo primeiro ardería e logo remataría sumersido na súa totalidade. Pero multitude de eclipses ocorreron durante o tempo dos nórdicos e non houbo Ragnarok. Pois non pasa nada. Outras variacións dos mitos inclúen a presencia de dous lobos, Skoll e Hati, que, como o seu pai Fenrir, parece que isto vai na familia, persiguen os astros ata que comence o Ragnarok. O sol e a lúa, neste caso, reciben o nome de Sol e Mani. Cada vez que os atrapan, hai un eclipse. Dícese que o motivo de que estes eclipses non fosen permanentes é que a xente basicamente facía xolgorio e asustaban o lobo. Eu supoño que terán que comer a vez, así que podemos estar tranquilos.
Tamén podemos atender a versión do mito no que, cando o Sol é devorado por Skoll, Mani por Hati e ocorre o Ragnarok, o mundo non queda sumido nunha oscuridade total, sino que o Sol ten unha filla que ocupa o seu lugar e, outra vez, comeza o ciclo de persecución. E eu creo que por agora podo deixaros coa intriga de próximas historias en próximos bloques. Pois sí, porque na seguinte media hora continuaremos. Acabo de flipar, Moito. O que imos a descubrir aquí esta tarde é unha maravilla. Estáse levantando o vento aquí onde nós estamos, pero mira, ben, porque así a temperatura pois igual non é tan elevada. Non se pode, non? Estamos... Cosas del Perdón, directo. estamos nunha zona de paso, temos moi boas vistas, pero o que pasa é isto, pero é unha que zona é de unha paso. zona de paso, efectivamente. Bueno, tiñamos unha entrevista agora, como non temos aquí o convidado, imos ver a ver se podemos contactar con unha das nosas... bueno, sí, podemos recordar os temas de seguridade antes de nada. Vamos a iso. Entonces, xa sabedes que o Sol emite raios UVA, raios infravermellos, que non podemos ver nin sentir. Os primeiros eran radicais libres, que degradan as neuronas dos ollos, e os segundos cocíñanas. Todo ben. Para evitar isto, o noso corpo deféndese apartando a mirada da intensa luz do Sol. Podería doer, picar ou cheirar a queimado, pero só molesta, porque normalmente con iso chega. E bueno, o problema é que nunha eclipse a intensidade da luz do Sol diminúe moito e inocentemente sostemos a mirada máis tempo porque non molesta, nin doe, nin pica, nin cheira a queimado, vamos. Entón, zas, ollo frito. O rinopatía solar, que din os médicos. Pode darse por mirar moito ao sol, sen protección, pero xente especialmente sensible só precisará uns poucos segundos para deixar os olliños socarrats, como o fondo da paella, vaya. Ademais, o efecto é acumulativo. Os síntomas adoitan aparecer ás poucas horas, visión borrosa, fotofobia, distorsión nos tamaños, as liñas e as cores, unha mancha negra no centro do ollo, e poden quedar de por vida, dando problemas para recoñecer caras, ler e percibir detalles. O risco é maior en menores de idade e adultos novos, pois o cristalino é máis transparente e deixa pasar a radiación, ademais de ter menos sentido do risco. O uso de prismáticos, telescopios ou cámaras en filtros solares aumenta aínda máis o risco, pois concéntrase unha maior cantidade de radiación na retina. O eclipse molará moito, pero non vale a pena estragar a vista de por vida por un par de horas de espectáculo. O único que vai protexernos do xeito eficaz son as gafas da eclipse, ningunha outra cousa, é dicir, nos sirven radiografías, negativos, gafas de sol, non inventedes ningunha cousa rara, eso tendeo en conta, e incluso con elas non é aconsellable mirar ao sol moito tempo. O ideal é observar uns segundos e separar a vista para descansala antes de volver mirar. Só podemos mirar as gafas, sen gafas durante a fase de totalidade, nese minuto 45 segundos, e sempre que esteamos totalmente seguros de que non queda máis a mínima raioliña de sol. Ollo que coas cámaras sucede o mesmo. Precisan filtros para non freírse cal vulgar pataca. Non pasa nada por facer unha foto rápida, pero apuntar moito tempo ao sol para facer foto ou vídeo pode estropear algúns equipos analóxicos e máis facilmente o sensor dos equipos digitais. Hai outros xeitos curiosos e 100% seguros de seguir o avance da eclipse sen ter que mirala todo o tempo, como facer un buraquiño nun papel ou cartulina e poñendo de costas ao sol, deixar que a luz o atravese e se reflicta no chan ou na parede. Unha espumadeira, un coador fan a mesma función e veremos o eclipse proxectado por cada un dos seus buracos. máis chulo aínda, ao pasar a luz entre as follas das árbores verase no chan pequenas imaxes do sol ocultándose. Ou o máis básico, pousar os dedos lixeiramente abertos dunha man en horizontal sobre a outra en vertical, facendo unha cuadrícula, e observa o sol a través dos buraquiños que quedan entre os dedos. Pero hai máis cousas nas que nos podemos fixar. A luz volverase extraña, as cores veránse apagadas. Hai quen di que como fotos antigas en sepia. A temperatura baixará moi de golpe. Prepara a Rebequiña. Os animais poden comportarse de xeito extraño, especialmente os paxaros. Por exemplo, uns poden deixar de cantar e outros igual empezan a facelo. Antes da fase de totalidade poden aparecer sombras volantes, que son franxas escuras e claras intercaladas e onduladas que se moven como as serpes sobre superficies claras como as paredes, como se fose a sombra da auga nun acuario. Son moi difíciles de ver, pero quen sabe, pode que teña sorte.
Na totalidade, ademais deste fenómeno, veránse as estrelas se a contaminación lumínica o impide. E pode que se vexa algunha choiva de estrelas, xa que hoxe é a noite das Perseidas. A eclipse garda moitas sorpresas máis aló da eclipse. Así que moito ollo, moita mellor precaución e sobre todo tamén se tedes crianzas, tede moito ollo porque igual por imitación poden facer cousas perxudiciais, claro. Mirar mal o sol, pois cas gafas mal postas, así que se tedes crianzas, moito cuidado con elas. Mais adiante repasaremos tamén temas de cortes de tráfico na cidade, que está a ser un día intenso, Sí. Incluso incendios forestais. Sí, incendio forestal, ainda por riba partido. Ainda por riba partido, Temos de todo efectivamente. hoxe. En fin, creo que imos saudar a Gema. Gema, boa tarde. Hola, moi boa tarde, aquí estamos no Parque de Santa Margarida, como estades vos aí? Pois aquí hai unha ventoleira, que tal por aí polo parque? Hai tamén vento, xente, contanos. Non, está moi ben e ademais, que bueno, de aforo moi ben, paseaste bastante ben, a xente está aquí moi relaxada, parece un día normal, estamos aquí no auditorio coa presenza, xa sabéis que está amenizado polo humorista Amor e pola cantante Rosana. Entón, estamos aquí e, bueno, a presencia do auditorio está medio baleiro e medio cheo. Está mellorando, pero desde aí vais a ver a eclipse perfectamente. Ai, non o sabemos, porque aquí a xente está máis de relax e de outra cousa. Así que despois baixaremos a Riazón, de parece ser que é un emplazamento máis axeitado. Aquí está bastante, moita bretema, por aquí abaixo. Moita bretema, mala cousa. Parece que empeza por aquí tamén a verse un pouquiño de nubes, pero bueno, con este vento malo será que non marchen. Recordemos que a predicción estaban dicindo que Coruña é zona dudosa, non? Decían zona dudosa de nubes baixas, que é o que precisamente pode afectar, porque recordemos que o sol vai estar a uns 10 graus sobre a liña do horizonte, Claro, moi xa está moi baixiño, baixiño, claro, no atardecer. Entón, pois ese vai ser o problema. Gema, non tes por aí ninguén para preguntarlle algo a ver que plans ten para hoxe? Aquí a xente está máis relaxada. Creo que os máis relaxados vienen aquí a parque. Hola, boa tarde. Hola, ¿qué tal? Que espera usted da eclipse? Pues no mucho, la verdad, no sé. Yo estoy aquí dando una vuelta de tranqui y yo qué sé, neno. Pero sabe que hai unha eclipse esta tarde. Sí, pero no sé, me parece todo un poco atrapallada, ¿sabes? Como atrapallada. Sí, yo qué sé, dieron mucho la chapa y en la tele, los políticos y demás. Yo qué sé, no es un día normal, joder. Bueno, vos tenés unas gafas. Sí, tengo unas gafas, me las dieron una óptica o algo así, no sé. Bueno, pues eso, recordamos todos e todas coas gafas homologadas. Algo máis para despedir? Nada, un saludo a la peña del Barrio de las Flores, en especial a Víctor Caizas, neno. Bueno, pois Miguel, este o ambiente aquí en Santa Margarida. Pois nada, un saúdo para aí para o Barrio das Flores. Efectivamente, a precaución, o das gafas homologadas, que é o que viñamos dicindo antes da conexión contigo. E, bueno, vemos que o ambiente está... Esperábamos algún tipo de comentario deste tipo, tamén o tiñamos que decir, tiñamos que decirlo que tiñámolo previsto, pero a radio en directo. A radio en directo, efectivamente. Ten que haber opinións tamén para todos os gustos, está claro. Para todos os gustos. Hai a quen lle guste máis e hai quen, si queres quedar na tua casa sin ver o eclipse, non pasa nada, ninguén te vai ir a buscar. Eso está claro. Ninguén te vai ir a buscar de momento. De momento. Vale, Gema, sabemos que non estás preparada un momento recitado. E todos os micros de cuarto... Sí, busquei aquí un sitio aquí acochadiña, espero que non entre moito audio da Rosana, nunca pensei que diría esto, pero aquí vai, veña. Pidámoslle un desexo a eclipse, que veña e nos limpe a vida, que así sexa, que nos dé a fouteza e que se leve o que xa non é, e ende xa máis será, que faja limpeza con fortaleza e que se atreva coas pesadas penas, coas rémoras, que as volva lixeiras. Amén. Que así sexa e suceda, que se leve o feo e veña o bon. Que xa chegou o tempo da verdade, ante che doa, hai que soltar. Para que a túa alma poida sanar e viaxar lixeira, hai que soltar e saber perdoar. Xa non hai máis treguas, xa non máis esperas, xa non vai máis. O tempo da eclipse chegou para quedar. A quedades de escoitar, lexer esta cósmica, que é un dos
poemas dedicados a Eclipse 2026 de Gemma Millán, Lady Poet, que teñades todas e todos unha boa eclipse. Que sigues por aí, non? Ou non? Sí. Vale, non, que non, que sí, escoitouse perfectamente, que non te nos vayas, que despois seguramente volveremos a conectar contigo. Quedan uns 5 minutiños antes desta seguinte pausa. Non sei Mira, se tengo aquí a unha persoa que se quere que digo que pensa da eclipse. Pois pregunta, xa que estamos en antena contigo. Hola, boa tarde. En directo para Quack FM. Vai ver a eclipse? Sí. ¿Cómo se chama? Andrés. Andrés, ¿qué esperas de esa eclipse? No sé, algo natural. Muy natural, algo que, bueno, pasa de vez en cuando y nada, poco más. ¿De dónde es, tío Andrés? De Colombia. ¿De Colombia? Sí. Muy bien. ¿Y te esas gafas? Sí. Este sal- Tengo unas aquí. Igual me valen. Perfecto. Me da- Bueno, esperemos que estén homologadas. Sí. Este es un desecho para eclipse. Que siga a vida igual. Efectivamente. Venga, pues manda un saludo a Quack FM. Bueno, un saludo desde el Parque Santa Margarita, toda la audiencia de Quack FM y nada, con precaución a ver el eclipse, ¿vale? Pues muchas gracias. A ti. Pues nada, devolvemos a conexión, Miguel Estela. Gracias, Gema. Gracias. Ben, pois un veciño da Coruña, entendo, de Colombia, que vai ver a eclipse como un evento único, ¿no? Porque decín que as eclipses son un evento na vida, pero xa vivimos unhas cuantas, sí, pero este é total. Pero non era total, claro. Pero non como esta. Claro. E din que a diferencia é moi grande, de un 99% a un 100% de totalidade. Claro. Así que, como a esta, seguro que poucas. Sí, porque a esa sensación de que se faga o día-noite, eu polo menos que teño 51 anos non a vivín nunca. E ten que ser unha pasada, sí. A verdade que sí. Bueno, volvemos a recordar, estamos emitindo na FM nas nosas aplicacións gratuitas, tamén podedes seguir a emisión en vídeo, onde teremos unha cámara apuntando ao sol en Twitch, Quack TV e tamén en quackfm.org/directo. Tamén podedes participar neste programa enviándonos as vosas mensaxes ao 644 73 7303 644 73 7303. E agora o que vamos a facer é unha pausiña musical e en 2 minutiños volvemos a retomar este programa especial da Eclipse Total. Isto é Quack FM, a radio comunitaria da Coruña. No sei por que, non sei como, non sei onde, non sei cando, pero entre fusco e lusco estarei aquí agardando. Dime por qué, dime como, dime donde, dime cando. Sabes que entre fusco e lusco seguirei aquí esperando. Cantaron
Imos agora con unha das entrevistas desta tarde, que bueno, que é un pedazo de... casi vai ser máis larga a presentación que a entrevista. Antón Baleato, galego e coruñés, cosmólogo, investigador postdoutoral en Berkeley, é un dos organizadores do Congreso Internacional de Cosmoloxía que se celebra estes días na Coruña, coincidindo precisamente coa eclipse. Boa tarde, Antón. Moi boa tarde, moitas gracias por convidarme a vir. No, unha cousa, Antón, antes de nada, grazas a ti por atendernos nun día como a hoxe. Aínda que, bueno, nós estamos aquí no edificio da Facultade de Filoloxía, está un pouco cuberto. Vos tedes esperanzas, a ver, os expertos. Sí, bueno, experto non son, pero esperanza nunca se perde. Vale. Por aquí xa polo paseo marítimo, bueno, xa para min poder ver unha eclipse dende a miña cidade é un privilexio enorme. Si sexa como sexa, vai ser histórico e ímolo disfrutar moitísimo. Pois sí. Estás organizando, entre outras persoas, este Congreso Internacional de Cosmoloxía nestes días. Como xurdiu a idea de traer un evento científico deste calibre a Coruña, Antón? Xurdiu, pois, despois de enterarnos uns poucos os que despois seríamos os organizadores, que ia haber unha eclipse total visible dende a Península Ibérica. Bueno, eu sendo coruñés, pois sempre aboguei moito por facelo na Coruña, grazas ás virtudes da nosa cidade, pois foi sinxelo convencer os demais para traelo para aquí. Despois, pois, bueno, tamén foi, sen dúbida, grazas ao apoio da Universidade da Coruña, que foi fundamental, e tamén, pois, o pulo que nos deron os museos científicos da cidade, as agrupacións da cidade como a Agrupación Astronómica IO, que prestaron o seu apoio e bueno, foi todo importante para traer un congreso pois desta magnitude realmente a cidade, porque temos aquí algunhas das principais figuras mundiais da cosmoloxía, algúns dos pais e das nais da cosmoloxía moderna, pero tamén as novas xeracións, moitos estudantes que estamos moi ledos de ter podido financiar e hospedar nas residencias da universidade, tamén co apoio da Fundación Simons de Estados Unidos. Bueno, levamos 2 días de congreso e polo de agora ten sido un éxito rotundo. Está todo o mundo, todos os participantes namorados de Galicia, da nosa cidade da Coruña. Eso che ia a preguntar, que opina toda esta xente, porque hai xente que ten premios Nobel, que o vin na prensa, que opinan deste enclave para ver a eclipse total? Bueno, como te dicía, están maravillados, a verdade, porque, bueno, a Coruña combina moitas cousas, non? Combina cultura, combina proximidade, poder ir camiñando aos sitios, un clima benigno, o mar, pois a comida. Bueno, moitos sorprendíunos porque sí que é certo que fora das nosas fronteiras non se coñece tanto como outros enclaves da Península Ibérica, pero bueno, ficaron abrallados dende o primeiro minuto. E sobre todo grazas a poder celebrar o congreso na Reitoría da Universidade da Coruña, que é un enclave maravilloso. É un enclave perfecto, ese auditorio ten unhas vistas, creo que as mellores vistas de toda a cidade. Bueno, mellores que as que temos nos aquí, hoxe non sei eu, pero bueno, por aí andan. Coruña é unha cidade moi científica, temos 3 museos científicos, creo que nos vai a ciencia. Que significa para Coruña, para a UDC, converterse pois neste punto neurálxico, non? Ter este congreso, outro máis que organiza o CITIC? Sí, bueno, eu agardo que, alén do impacto inmediato que está a ter económico, a eclipse na cidade, polo turismo e todo iso, pois que tamén teña un impacto a longo prazo na rede científica de Galicia, no? Que as conversas que estamos a ter durante as pausas do café, durante as sesións, durante os debates, pois que se traducen en colaboracións de máis longo prazo entre, bueno, estes científicos e científicas das principais institucións mundiais e aqueles radicados aquí na Universidade da Coruña, na Universidade de Santela, e que, bueno, que a longo prazo pois o sistema de investigación en Galicia pois se vexa beneficiado. Estamos terminando, 2 últimas preguntas, non se queremos roubar moito máis tempo. Antón, máis aló do espectáculo visual, que valor científico ten aínda hoxe en día observar un eclipse total nesta época na que dispoñemos de tanta tecnoloxía e satélites?
Pois, a verdade, eso voulle deixar do Congreso de Física Solar, por exemplo, ou para José Edelstein, que é coorganizador do Congreso con nós, e nos deu unha charla maravillosa o luns sobre o que nos teñen aprendido os eclipses sobre a física e incluso sobre a historia humana tamén, porque, por exemplo, foron moi importantes para poder datar o pasado. E, bueno, pola miña parte, só enfatizar o aspecto, a min o que máis me aporta é motivación para facer o meu traballo investigando o universo, porque un fenómeno desta natureza, deste calibre, o que fai é recordarnos o bonito e o impactante que é a natureza, que é o universo no que temos sorte de vivir. Realmente hai probablemente ningún fenómeno tan conmovedor nese sentido como un eclipse total de sol. Sí. Bueno, estes días estáse falando moito de ciencia, tanto que algunha xente incluso está apabullada, non? Tiñamos antes unha opinión así un pouco, bueno, de xente que está un pouco quizáis cansada xa, pero bueno, é que un eclipse total non se vive todos os días e é normal que estemos moi pendentes dela, non? E sobre todo, é o que decíamos antes, un eclipse total é un evento moi pouco común e sobre todo, só hai que ver por onde pasa a sombra, non? Somos, neste caso, uns afortunados. Efectivamente, temos a fortuna de velo, porque isto vese como moito unha vez na vida, moita xente non o ve nunca, non? Entón é un momento memorable que nunca esqueceremos. Moi ben, Antón, e xa para terminar, como vas vivir ti esta eclipse? Que nos recomendas? Algún consello? Pois eu, polo de agora, cun pouco de nervios, mirando para as nubes, estou mirando para arriba agora. Nós tamén. Estamos todos mirando para arriba. Nada, con sosiego. Sí, que sexa o que sexa, eso, disfrutar deste privilexio de termos un evento así na nosa cidade querida. E sacar as menos fotos co teléfono posible, non? No momento da totalidade, simplemente disfrutar do espectáculo, que fotos vai haber seguro un pilón delas, non? Xusto. Antón, pois deixámoste xa, moitísimas gracias por atendernos e que vaya todo ben. Gracias a vos. Ata sempre, unha aperta. Gracias a vos, unha aperta. Antón. Ben, pois este foi Antón Baleato, un cosmólogo que é investigador postdoctoral en Berkeley, e unha das entrevistas que tiñamos agora, a ver se podemos irnos ao Monte de San Pedro, onde temos a Santi, precisamente un punto no que creo que perto por ali se houve un incendio, agora xa está extinguido porque xa non se ve ningún lume, pero é un punto de observación clave tamén nesta tarde. Sí, claro. Creo que vai haber un montón de xente ali. Aí estamos intentando contactar con él. O que sí que podemos ir recordando mentras tanto, os cortes de tráfico, Estela, por exemplo, efectivamente, todas as recomendacións en canto a mobilidade que fai o Concello, porque está sendo un día complicado na cidade e máis que vai ser, xa vedes que o Concello da Coruña está a reforzar o transporte coa liña UDC e coa liña 3A, que precisamente leva ao Monte de San Pedro, onde temos a Santi Rei. Santi, boas tardes. Moi boas tardes. A ver que tal se me escoita, porque isto é unha festa tremenda. Alto e claro. A ver, descríbenos o que ves, que tens os ollos da nosa audiencia. Mira, eu non sei se me emocionará o momento do eclipse, pero ver o Monte de San Pedro como esas tardes de verao calurosas, podes ver a praia de Riazor, do Orzán ou calquera outra que non entra unha toalla. Aquí a beira dos canóns, na zona das peces de día, isto está hasta arriba, macho, non colle unha toalla máis aquí no medio. O sea, que canta xente calculas que pode haber aí neste momento? Isto parece que hai bueno, primeiro quero dar unha boa nova, que ese conato de incendio que tivemos aquí no parking do Portiño quedou en nada, media hectárea. A rápida intervención do Servicio de Bombeiros da Coruña fixo que o que podía ser unha desgracia, estropearnos o día, pois quedara neso, nun susto. Así que todos os nosos ointes se queden tranquilos, que como vemos o lume xa non está, pero temos aquí unhas nubeciñas que van nos pasar algunha que outro susto. Se che parece, teño conmigo aquí a un grupo de cazadores de eclipses que precisamente viñeron desde Italia, que mellor que preguntarlles a eles se estas nubes que vemos desde aquí van nos afectar ou non. Que vos parece? Pregunta.
Vale. Bueno, pois estou con Mario, senón Marco. Encantado, Marco. Que vades ver que ten un falar italiano que é como moi de aquí, non? Porque un neno que soy de la Bañou, chorbo. Bueno, moi italiano non parece, pero bueno. Pero vive en la Bañou en este momento. vives agora en la Bañou. Sí. Entonces estamos a falar aquí na radio de que hai unhas nubes así vais a fastidiar o día ou como vedes? Bueno, depende, es Galicia, es que a ver qué pasa. Nosotros estamos aquí, esperamos y cruzamos dedos a ver si nos va a ir bien. No, tú me decías que te estrenas con este eclipse, pero que vos xa levades máis de un. Me presentabas ao teu compañeiro antes que leva unha camiseta da ESA precisamente que xa tedes experiencia nesto. Sí, ese es mi tío, ya vio un eclipse total, en el 99 se fue a Austria para verla, él se mueve para ver así eclipses y yo ese tiempo la vi, pero desde Italia era parcial, no era una total como la de hoy. Vale, este año en España más de una vez, porque este es el primero. Este es el primero, pero el próximo año me voy a Cádiz. Bueno, a ver si nos vemos allí, con suerte. Bueno, por suerte. Bueno, compañeiros, como vedes, moitas gracias, Marco. Como vedes, compañeiros, bo ambiente, aquí hai xente xogando as cartas, pasando o tempo, esperando, cámaras de televisión, outros medios. Cantos medios hai? A ver, cantos medios hai por aí? Pois mira, de momento está o equipo de Radio Nacional que están ahora mismo emitindo a través de vídeo. O compañeiro de Radio Nacional está sentado tamén esperando a que se vexa, que lle toque o turno. Estaban os de Cato Televisión tamén aí detrás nosa. Estamos todos aquí entre os canóns, que é a zona onde hai máis expectación, ¿no? Telecinco xa estiveron, movéronse, ahora perdinos de vista. Hai un trípode aquí solto, non sei se será deles, pero de momento todas as emisoras generalistas están no Monte de San Pedro. Ben, o sea que hai de momento no Monte de San Pedro tranquilidade, abarrote de xente, eso sí, non? Pero tranquilidade. É moita nube. É moita nube. Bo ambiente. É unha tarde, xente merendando, a xente xogando as cartas, toallas, sillas, boas conversacións, un día de relax, esperando que chegue o momento, velando armas, que se di, non? Pero moi bo ambiente nese sentido, e despois, que decir, que polo menos xa escoitei hasta 5 idiomas distintos. Oín falar aquí en francés, bueno, os nosos compañeiros, o noso italiano de la Bañou, alemán, maravilla de conexión, estamos tendo. Algo que me parecía tamén un país do norte, pero eu xa distinguir entre danés e outro idioma xa me costa máis. Vale, pero despois por aí tes que cazar a alguén máis. Oiches, antes de despedir a conexión, sei que querías facer unha pequena reflexión, verdade? Se me dá tempo, sí. Sí, veña, adiante. Senón, vale, pois mira, eu que disfruto moitísimo da radio, pero, bueno, todos temos os nosos momentos, non? Eu o eclipse, este eclipse precisamente, me pilla nun momento de vida na que estou, bueno, pois, buscando, non? Nunha percura. Cando coñecín a noticia de que íbamos ter a posibilidade de ver o eclipse total desde aquí, a min veume a cabeza unha reflexión, que é como, bueno, a Lúa, que ven sendo 400 veces máis pequena que a Terra, como é que algo tan pequeno, vamos a compararlo, non? Sí, esa casualidade. É capaz, por un momento, de deixarnos sin a nosa enerxía vital, que é o Sol, non? A luz do Sol. O sea, todo na planeta que habitamos depende de esa luz. É algo tan pequeno, sencillamente porque está a distancia xusta, porque se pon no momento xusto, vamos, unha coincidencia, fai que quedemos sin esa enerxía, pero é por un momento. Eu a esas persoas
que o están pasando mal e que están con certos, non quero entrar en ámbito clínico, que non son quen, pero para esas persoas que están pasando mal, que o mundo se lles fai moi pesado, que cargan con mochilas moi duras, pois que pensen que este é un eclipse que, claro, para uns pode ser máis largo, para outros máis corto, pero que non é máis que seguramente algo pequeno que por un momento tapa a enerxía, así que nada máis que ánimo, se precisan axuda que a busquen, por suposto que sí, pero ánimo porque o eclipse pasa e volveremos a ter o sol outra vez na súa plenitude para nós. Pois moi interesante reflexión, Santi, quédate por aí, despois volveremos contactar contigo. Devolvemos aquí a conexión ao set de directo neste Monte da Fraga, perto do edificio de Filoloxía, onde hai 30 anos Quack FM comezou as súas emisións, que se di pronto, Estela. Pois sí, que aínda non falamos de que estamos de aniversario. Non o dixemos, levamos todo o ano e non o dixemos todo o nunca. ano, pero non o mencionamos nada, nunca, pues había nunca. que decilo. Bueno, vamos a pornos agora serios, compa, porque temos aquí unha tarefa importante. Voume poñer o máis seria que poida, porque a continuación entrevistamos nin máis nin menos que a Filoloclipse, a deusa das eclipses deste Monte da Fraga, desde onde emitimos. Moitas grazas por virdes, dona Filoloclipse, señora Filoloclipse. Non adoitamos a entrevistar deusas en Quack FM. Como debemos dirixirnos a vostede? Excelencia, santidade, divinidade? Ai, pois non che sei, aquí coñéceme toda a parroquia, como a Filo da Fraga non me chames cousas raras. Ben, pois Filo, é vostede a deusa das eclipses do Monte da Fraga. Que específico, non? Home, claro, pero se queres facelo ben non hai outro xeito. Mira, outros moitos deuses que hai por aí, como Thor, por exemplo, é deus do trono, sí, pero tamén é da forza, o clima, as colleitas, a protección, a consagración, a xustiza, as lidas, as viaxes, as batallas, non hai deus que abarque tanto. E claro, acabou con TDA. Ao final, vale, mira, vai tirando máis polos tronos, non se lle dá mal, e o que lle presta, ben, pero o resto quedalle manga por ombro. Mira, o clima, un desastre. A xustiza que lle vou contar. As viaxes turistificadas, non? É mellor centrarse. E vostede está centrada nas eclipses do Monte da Fraga, entendo, aquí na Zapateira. Efectivamente. Dona non, perdón, Filo. Cantas eclipses leva a todo agora? Pois esta é a miña primeira, fíxate. Pero como é a primeira? Canto tempo leva vostede sendo deusa das eclipses do Monte da Fraga? Dende que herdei o cargo da miña nai, por suposto, é o que sucede entre deuses. Bueno, pero cando faleceu? Non faleceu, o xubilouse e foi vivir ao Algarve. A ver, entendédeme, que eu levo toda a vida aprendendo o oficio dela dende meniña. E xa choveu, que daquela, mira, todo isto era monte. Non había estas cousas tan modernas que agora. Se urbanizacións, que se facultades, que se castros. Entón, a responsable ata a última eclipse e quen levaba o mérito pois era a miña nai. Mas eu podo organizar unha eclipse cos ollos pechados. E levo preparando esta xa dende aquela. Pero a ver, a última eclipse foi en 1905. Leva tanto tempo preparándoas. E nin tan mal, non imaginas o traballiño que dan. Empezando porque tes que poñer de acordo a todos os deuses e todas as deusas de todas as religións, de todos os sectores potencialmente implicados. Pero tantos hai. Pois mira, só do sol. Hai unha morea deles. E cada cal máis endeusado. Mira, Helios e Apolo, da mitoloxía grega, que sempre andan dando polo... Bueno, por aí. Ra, da mitoloxía egipcia, que cada vez que queres contar con él sempre se pon de perfil para todo. Frey e Baldur, da mitoloxía nórdica, sonche uns vikingos. Lug, da celta, e corto. Tonatiuh, da azteca, fai estafas piramidais. Inti, da inca, é un incapaz. Amaterasu, da sintoísta, non sintoniza con ninguén. Surya, da hindú, está sempre facendo o indio. Ai, a Virxe do Sol, da católica, vai a cruz de muller. Mithra, da persa, é un person. E suma e segue que ainda hai moitos máis. E despois, que se un quere que lle sacrifiquen unha cabra, outro un cabalo branco, outro quere cervexa, outro incenso, outro corazóns humanos, outro flores. E hai que poñer de acordo a todo Deus.
E logo foi o mesmo, pois eso, coas divinidades de todas as outras cousas que están implicadas. A lúa, a terra, o ceo, as eclipses, o clima, as nubes, a choiva, o raio, o trono, é unha tolemia. Madriña, pero claro, normal, entonces que leve máis dun século xestionalo. Pois logo están aínda as leas persoais. Mirade, acheadevos. Thor e Santa Bárbara foron parella, estaban liadísimos. No. Claro, comparten hobbies. Como se entere la pataki. Pues mira, o problema que teñen os dous un temperamento explosivo. E claro, acabaron rompendo. Metafórica e literalmente, que montaron un lío da virxe. E agora non poden nin verse. Logo Santa Clara, que xa tiña eu convencida, dende hai décadas, non hai problema ningún, tal. Chega o século XXI e di que nada de ovos que ten colesterol. E agora que quere poke. Logo a Pachamama, que ameaza cun terremoto como vexe a sacrificar unha súa cabra. E así con todo. E cando conseguín amañar todo isto, resulta que aínda quedaba o máis complicado de todo. E que era iso máis complicado? Pois conseguir o permiso da Xunta. E aínda por riba, aínda non é definitivo. Mira, levan meses prometéndome, non hai problema, e seguimos aquí esperando, porque te crees que está todo isto cheo de nubes, porque aínda non temos o permiso da Xunta. Bueno, se esperamos por cousas que nos ten que dar a Xunta ou en fin. Sabemos diso. Imos rematando esta entrevista, Filo, non queremos entreterte moito, que sabemos que tes moito curro. Marcharás de vacacións despois da eclipse ou quedas por aquí? Non marcho de vacacións, que a última vez que saín daqui o Congreso da Eclipse de Tahuantinsuyo 1457, a volta moveranme os marcos. Un desgusto. E quen foi? Pois mira, sabedes o deus das mámoas da Leira da Folla, por aí arriba, por onde dá o campo de golf? Non me soa en absoluto. Non, xa. Desapareceu daquela. E non o volveron ver, unha desgraza. Que pena. Bueno, pois moitísimas grazas a Filo Leclipse. Filo, chámame. Filo para los amigos. Filo para as amigas. Volveremos a máis adiante a facer outro tipo destas conversacións. Chao. Que decíamos, antes de facer outra paradiña musical, vamos a recordar, Estela, de novo, temas de tráfico. Se nos estades escoitando, imaginade que estades conducindo no coche, van ser as 7 xa, bo que se saiba. Sí, é bo que se saiba que desde as 7 vai estar cortado o paseo marítimo completo dende o Aquarium ata as Escravas. Inclúe as Lagoas, Matadoiro, Riazor e Orzán, e que máis? Avenida da Habana, Rúa Manuel Murguía, contorna do estadio de Riazor por mor do Trofeo Teresa Herrera. Bueno, o Concello prevé que se normalice o tema do eclipse, estes cortes ás 21:30, pero os cortes na zona de Riazor seguirán un pouco máis ata as 11:30 polo tema do fútbol, vale? Aparcadoiros disuasorios. Temos uns cuantos. Temos este de aquí, precisamente onde estamos nos agora, no campus da Zapateira. Que podemos dar o dato que se acaba de encher, non sei se está completo. Prácticamente, por lo menos esta parte de filoloxía está prácticamente... Moita xente, pero ollo, se queredes ver desde aquí o eclipse, podedes, subides no UDC e non hai mellor sitio, aseguramos, bolo. Despois tamén, por suposto, no campus del Viña. No campus del Viña, tamén aquí, bueno, aí temos incluso un en superficie. Bueno, aquí na zona del Viña de Zapateira hai moito donde aparcar. Entón, deixade os coches nestes puntos e usade o transporte urbano. Parkings soterrados, probablemente están todos, claro. Recoméndase, pero probablemente están todos cheos, así que igual convén nin sequera intentalo. Pero onde non o poden intentar de ninguna maneira é onde está prohibido. Onde está prohibido? Hoxe está prohibido aparcar na esplanada de Riazor, no Parque do Monte de San Pedro e nas vías afectadas polos cortes. Exacto. E como vos decíamos, liñas afectadas, pois a 3 e a 3A, vale? Que teñen desvíos importantes, porque non poden pasar polo paseo marítimo nin por Riazor. A liña 7, que vai desde o Monte Alto hasta o Ventorrillo, está desviada na contorna do estadio. E a liña 11, vale? Que vai ás Lagoas e ata Marineda, tamén desviada na volta. Como decíamos antes, servicios especiais reforzados. A liña UDC que pasa cada 10 minutos desde a Zapateira e el Viña ata a Praza Pontevedra. Que máis? Temos un servizo especial para o fútbol, lanzadeira dende os campus e aparcadoiros do Coliseum, recinto ferial e o Birloque ata a Praza de Pontevedra. E tamén a liña 3A está reforzada cada 15 minutos cara ao Monte de San Pedro e o Portiño.
E ademais, hai unhas zonas de exclusión, que son a Torre de Hércules e o Parque da Torre, que están pechados ao completo, vale, para protexer o monumento, que sabedes que é patrimonio da humanidade e o contorno natural. Así que de momento estes son os avisos que vos podemos ir lanzando neste programa especial. A ver que temos por aquí unha mensaxe de WhatsApp que nos está enviando un ointe, que vos podedes facer tamén o mismo, o 644-737303, e dinos, genial, ve a filo, enhorabuena. Bueno, este xa de coñeceu a voz, por eso dato nome. Un saúdo para Abelino. Para Abelino, sí, é noso compañeiro Abelino de Trecépolis. Abelino, graciñas por escoitarnos. Se tes por aí alguén que queira pois participar ou el mesmo, se quere mandarnos, se quere saudarnos, que nos escriba, que rapidamente pasamos aí ao control técnico teléfono e facemos aí unha conexión onde queira que estea o noso ointe. Recordade, 644-737303, e tamén nas nosas aplicacións, na FM, en quackfm.org/directo, onde temos unha emisión de vídeo. O sol pola porta, o luar polo coxigo, o amor que anda de noite sempre anda descolorido. Entrame o sol pola porta, quenta ben nesta cociña, sempre que se anda de noite raio primeiro do día. Esperaba, pero agora non hai tempo para o que dure esta vida, deixa que fuxan os ventos. Algún día esperaba, algún día esperei, algún día esperaba, e xa me olvidei, e xa me olvidei, e xa me olvidei, algún día esperaba. O sol pola porta, o luar polo coxigo, o amor que anda de noite sempre anda descolorido. Entrame o sol pola porta, quenta ben nesta cociña, sempre que se anda de noite raio primeiro do día. Esperaba, pero agora non hai tempo para o que dure esta vida, deixa que fuxan os ventos. Algún día esperaba, algún día esperei, algún día esperaba, e xa me olvidei, e xa me olvidei, e xa me olvidei, algún día esperaba. Esa luz que entra da lúa faime perder o sentido, fame de comer o mundo, pena non sexa contigo. Eu quero vivir no ceo, naquela casiña branca, que o sol entre pola porta e que xa nunca se vaya. E algún día esperaba, e algún día esperei, algún día esperaba, e xa me olvidei, e xa me olvidei, e xa me olvidei, algún día esperaba. Algún día esperaba, algún día esperei, algún día esperaba, e xa me olvidei, e xa me olvidei.
Ben, seguimos, son as 7 da tarde, comezamos esta segunda hora de directo. Recordamos que estamos neste Monte da Fraga, a escasos metros donde naceu Coac FM na Facultade de Filoloxía. Hai 30 anos, estamos cumprindo 30 anos e que mellor momento que celebrar un programa especial no ano no que cumprimos 30 anos e que hai un eclipse total. Non che parece moita coincidencia eso? A mí parece unha fantasía total. Entón, antes de seguir, vamos a recordar, porque a E-Media vaise producir o eclipse parcial. Imos ver algo. Pois veremos se o podemos ver. Está complicado, pero nos vamos a recordar o que hai que facer cas gafas. Por si acaso. Temos que utilizar, recordade, únicamente gafas de eclipse para contemplar o sol e das que son homologadas. Ningunha outra cousa. Nin radiografías, nin negativos, nin gafas de sol normais, nin cristais afumados ou cristais de soldador. Que bueno, que hai un montón de xente por aí dicindo usa isto, usa outro. Non, hai que utilizar as cousas que dixeron os expertos que hai que utilizar. Incluso coas gafas de eclipse, evitar mirar máis dun segundos, descansar a vista a miúdo, apartar a vista para descansala. Mirar a eclipses en esta protección pode provocar retinopatía, e incluso en cuestión de segundos podemos quedar con un problema na vista para toda a vida. E ademais, como o efecto é acumulativo, pois empeorará aínda máis a situación se continuamos facendo este tipo de prácticas que poden ser perxudiciais para a saúde da vista. Temos a unha compañeira a outro lado do teléfono. Unha compañeira que está na zona de Riazor, Orzán. Hola, Carmen. Vale, pois vamos a darlle paso. Hola, que tal? Escoitádesme? Alto e claro, contanos. Donde estás, que ves? Pois nada, descríbenos. Pois nada, estou xunto ao Millennium aquí con un montón de xente polas rocas, polas beiras, sentados, moita xente con trípodes, esperando a que chegue o gran momento esperado de ver ese sol tapándose coa lúa. Pero ti crees que imos ver algo? Pois eso son as dúbidas que un pouco estábamos a falar, incluso algún compañeiro que me chamou desde Meicende díxome: Carmen, cando poidas aí ás 7:30 mándame unha foto a ver como están as nubes por aí pola costa da Coruña. Pero algún experto que teño aquí sí que me dixo que esperaba que aí ás 20, 27, sí que a esa altura, nos 12 grados, se poida ver o sol. Bueno, vamos manter a esperanza. Oiches, a ver, hai por aí alguén con quen poidas falar? Pois sí, teño aquí a dúas persoas. Teño unha muller aquí que, bueno, está preparando trípode tamén, que dixo, vou poñerme antes de que me colla o toro. Bueno, para que nos conte tamén de onde ven e que ven a buscar. Contanos. Hola. Bos días, boas tardes. Como te chamas? Chamome María. Sí. Son de Sevilla, pero vivo xa aquí hai 10 anos ou máis. Sí. Nada, estás a poñer a trípode? Sí, estou a facer, estiven tentando de facer a foto ou non facela, porque claro, é unha vez na vida, entón, claro, o feito de facer a foto tes que estar moi atenta para, como é total, entón, para que saia a coroa, saia unha boa fotografía, tes que quitar o filtro no momento axitado, iso feime facer un pouco de estrés, non sei se facelo ou non facelo. Porque o buscas no momento do eclipse total, completo. Claro, eu quero facer, eu fixen fotografía, estiven pensando en traer a miña cámara reflex e facer o momento da situación da xente, non? E co móvil facer un timelapse do eclipse, pero non sei como vou facelo, porque foi unha cousa así de improviso. Claro, porque as cámaras teñen que ter unha protección, uns filtros especiais. E decías que che quedaran na casa eses filtros especiais. A cámara miña, a reflex, non teño un filtro axeitado, entón o que ia facer era facer un timelapse da xente, non do eclipse, senón da xente que está por aquí pola zona.
Entón, claro, con iso non fai falla ter o filtro. E o filtro teño no móvil. Vale, Entón, moitas gracias. Como te Oiches, chamabas? María. Carmen, Pois, Carmen. Miguel, dime. Escoita, dime. dilla María, sevillana, non? Dixetes que era, que Sí. ten un galego maravilloso. María. Sí, estamos aquí flipando. Porque é galega, pero sevillana. Sevillana que leva xa anos alá, pero... Vale. Sí. Ben, pois mandalles Dime, o que lle digo? Nada, eso, que ten un galego maravilloso e que lle mandamos un saúdo desde Quack FM. Pois moitas gracias. E aquí á miña dereita, o meu carón, hai un señor que cheguei a preguntarlle porque ten 3 trípodes, entonces quería que nos contara, no, que é o que estaba a buscar pois con estas imaxes. E busco o mesmo que busca todo o mundo. Pois é unha experiencia nova, aprender un poquinho do que temos, é unha cosa que non vai a repetirse moito tempo. De onde é Nada este máis. señor, Carmen? Algo máis? De onde ven? Pois son da Coruña. Da Coruña. É daqui, da cidade da Coruña, sí. Sí, son da Coruña e como toda esta xente que está aquí, vamos a disfrutar dunha experiencia que é inolvidable, seguramente. Si nos permite a esto das nubes que temos aquí, que están baixando un pouco, pero penso que ao final vai quedar ben. Ele é optimista, Carmen. Ao final, é optimista. sí, é optimista. Que vaya, eu vexo que tamén está clareando, o sea que, verdad, que parece que está clareando. A experiencia que teño de moitas veces que paseo polo paseo marítimo é que o sol queda moi baixo e non importa as nubes que haxa, porque queda perfecto para verlo. Bueno, Moi ben. pois oiches, Moitas gracias. Quedamos con ese desexo maravilloso, Sí, Carmen. a ver se é certo. Sí. Eu estaba a buscar os cazadores das sombras, estes que lles chaman, teñen un Sí, nombre así un pouco sí. enrevesado, os Escoita. umbrofílicos. Vale, pois sigue buscando, facemos despois outra conexión a ver se os atopaches. Paréceche? Moi ben, pois moitas veña, gracias. a ti, Vémonos. Carmen, Gratiñas, unha aperta. Escoitámonos. Ahora. Chao, chao. Seguimos neste programa especial de Quack FM, especial Eclipse Total. Queríamos falar tamén ca nosa compañeira Chus. Non sei se o teremos a Chus preparada. Non temos a Chus. Non temos a Chus. Chus non. Vale, pois o que podemos facer é tirar. Seguimos aprendendo máis sobre mitoloxía, Paula. Por suposto. Xa está por preparada. suposto que sí. Pois veña, os Eu- micros de Quack son todos teus. Eu estou a tope. Ben, xa que temos a visita da deusa dos eclipses aquí do Monte da Fraga, imos falar un pouquiño máis de deuses. No antigo Exipto temos a presenza da serpe Apep, deus do caos, que está en continua guerra co Ra, deus do sol e orixe da vida. Unha cuestión importante, Ra non é soamente o deus do sol, sino que concebíase como o sol en sí, o astro, a cousa que viaxa polo ceo. Este viaxaba polo ceo, efectivamente, nunha barca dende Oriente ata Occidente durante o día. Pero pola noite comenzaba unha parte máis complicada da súa viaxe, xa que tiña que pasar pola Duat, o inframundo. Algunhas versións da historia consideran que Ra tiña dúas barcas, unha para o día e outra para a noite, pero bueno, iso realmente, a nivel de eclipse, non nos importa se viaxaba nun transatlántico ou nun cayuco. Moi ben. Algunhas Apophis ou Apep, porque recordemos que os deuses exipcios teñen múltiples nomes un pouquiño soberbios da súa parte, hai que dicilo porque nunca sabes de quen estás a falar. A serpe xigante é inmortal que en algúns relatos ocupa unha parte considerable da Duat, o inframundo, tiña como obxectivo alcanzar e atacar a barca de Ra para evitar que chegue o novo día e romper así o orde cósmico, a Maat, con dúas as. Ra loitaba contra Apophis, axudado tamén por outros deuses, especialmente podemos mencionar a Set. Os antigos exipcios creían que as eclipses eran o resultado de Apep gañando ventaxa a Ra durante a súa loita, pero tamén que, cando o ceo tornábase vermello, significaba que Ra conseguira ferir a Apep e escapar para terminar a súa ruta polo inframundo antes de volver a aparecer no horizonte e empezar o ciclo de novo, unha e outra vez, ata o fin dos tempos. Podemos falar tamén de animais, porque non só temos que falar de deuses. Aquí podemos mencionar aos Bulgai, isto é unha cuestión de Corea. Estes cans feitos de lume, tamén chamados cans feroces ou cans peludos, cousa que se son de lume pareceme un pouquiño complicado, pero bueno, veñen do Gamangara, perdón se de novo estou fastidiando a pronunciación, non son coreana. O mundo oscuro ou o país oscuro. Este é un lugar, unha dimensión, sumida na máis completa escuridade, non ten sol, non ten lúa e, polo tanto, non ten luz celestial.
Un dos reis do Gamangara, consternado pola falta de luz dos seus dominios, creou os Vulgae para atrapar o sol e a lúa do mundo mortal e robalos, pero nunca o conseguen. Por que? A resposta é moi simple. O sol é demasiado quente para que o can poda levalo na boca e a lúa demasiado fría. Cando ocorre un eclipse, segundo a lenda, este é o instante no que o Vulgae atrapa o astro correspondente antes de volver a soltalo. Claramente, os Vulgae eran considerados unha ameaza para o mundo mortal, pero non eran en esencia espíritus malignos. Simplemente servían o seu amo no Gamangara e trataban de obter eso que el quere. Seguindo en Asia, podemos acercarnos a China. Alí, a palabra que empregan para designar a eclipse é Xi. De novo, non sei falar chino. Sei que teñen 5 tonos. Perdón se algún chino está escoitando e di que estou dicindo a saber que. Bueno, a cuestión é que Xi tamén significa comer. Que os antigos chinos creían que o sol era devorado por un dragón ou un perro. Para poder asustalo e que deixaran a estrela en paz, a xente tocaba os gongs, os tambores, os soldados disparaban flechas cara ao ceo, e, mentres tanto, a xente de a pé sacaba as súas potas e tixolas e comenzaba a golpealas. Vamos, volvemos a facer jolgorio, sei que é unha cousa que nos encanta aos pobres mortales. E tamén temos ao mago Lisa de África Occidental. Neste caso, estamos falando de un deus que logo convertese en dous. O mago Lisa, un deus creador, divídese en mago, a lúa, e Lisa, o sol. Aquí non estamos falando dunha historia de violencia ou conflito, senón de amor. A eclipse é o momento no que mago e Lisa volvense a topar. E, bueno, que pasa? Recordades antes cando as series tiñan ese fundido a negro? Pois eso, e aí os deixo. Que interesante todo, por favor. Outra viaxe Paula, maravillosa que acabamos de facer grazas. con Paula Peón. Agora imos continuar cunha chamada moi especial, creo que, verdad, compañeiros? Ou non? Sí, unha chamada especial temos aí preparada e despois temos unha entrevista tamén moi especial, así que continuade con nós neste especial de Quack FM Eclipse Total. Estamos aquí no Monte da Fraga, neste edificio de Filoloxía. De novo, moitísimas grazas á Universidade da Coruña por axudarnos a facer este programa, sin a súa colaboración sería imposible. Está un pouco coberto de momento, pero como nos decía un ointe que está donde está o Millennium, que falaba con Carmen antes, pois el confía en que vai despexar. A ver se é verdad. A ver se é verdade. Temos ao teléfono ao noso seguinte convidado. Non temos ao teléfono ao noso seguinte convidado, pois o que podemos facer é saudar a outro convidado que sí que temos aquí na mesa. Ai, esperamos. A ver, vale. Subimos aí un poquinho a música, entón. Ahora sí. Sí, penso que sí. Hola, Carlos. Hola. Hola, Carlos, que tal? Boa tarde. Moi boa tarde, que tal por aí? Moi ben, mira, estamos aquí nun edificio de Filoloxía no campus da Zapateira. Oiches, contanos onde estás. Que dis que estás nun sitio especial, ¿verdad? Un sitio especial, sí. Estamos nun avión esperando para sair dende Barcelona. Tivemos concerto onte pola noite na Costa Brava, nun lugar moi bonito, en Cadaqués. Escoita, que non dixemos o teu apelido. Carlos Núñez. Que somos novos nisto da radio, perdón. Bueno, que tiñas tiveches un concerto en Cadaqués. E estamos aí preparados para viaxar a Galicia. O plan era chegar a disfrutar do eclipse como a vos. Pero seguramente imos ver o eclipse dende o avión. Que tal tempo fai por aí ahora mesmo? Pois mira, estábamoslo comentando antes de facer a chamada contigo. Aquí na Coruña está un pouco nublado, non vemos o sol, pero un ointe decía que igual despexa. Así que bueno, vamos a ser optimistas, digamos, pero bueno, é verdad que estamos a 15 minutos máis ou menos de que se produzase a parcialidade, non? Así que ti estás no avión de momento. Ti como vas vivir entón no avión? Que pensas? Que sensacións vas ter? Bueno, pois seguramente ou será un
ou será unha mala sorte total porque seguiremos no aeroporto de Barcelona ou de pronto, oye, o horario nos dá un regalo maravilloso e podemos ver o eclipse dende o ar, por enriba das nubes. Pois din que é unha experiencia ainda moito máis flipante porque ves a sombra, non? A sombra da lúa como vai tapando, como te vai cubrindo, non? Oh, que maravilla, nada. Vou ter que sacar a gaita así a ver se apiadan un pouco os pilotos e me deixan pasar a cabina de control. De facer aí un depois vos conto. Perfecto, Carlos, pois nada, agradecemosche moitísimo que nos atendeses nun día tan especial e nada, xa sabes que a liña de Quack FM está aberta para ti. Moitísimas gracias. Unha aperta moi grande. Dicirvos que, ainda que estamos do outro lado, do outro finisterre da península, a xente está a vivir este día de hoxe con moita intensidade. Curioso como un eclipse, verdad, pode facer que a xente se conecte coas forzas da natureza. Claro, que un eclipse total non pasa todos os días. Claro, vai ser unha experiencia inesquecible. Seguro que de hoxe sairá unha melodía fermosísima e se sae seredes os primeiros en sabelo. Que te parece? Tomámosche palabra. Está aí o noso técnico cantando victoria. Temos exclusiva. Hai efectos de sonido e todo. Carlos, moitísimas grazas. Carlos Núñez. Grandes. Bo viaxe de volta a casa. Chao. Unha aperta. E seguimos pois aquí no campus da Zapateira, no edificio de Filoloxía, nas escaleiras, que non o dixemos concretamente, temos vistazas, temos ventazo, pero isto axuda porque estamos de verán, Estase ben. E estamos ben. Con que imos falar agora, Estela? Pois agora imos falar con unha persoa tamén moi importante nesta ubicación na que estamos, o noso queridísimo reitor Ricardo Cao. Boa tarde, benvido. Boa tarde, moitas grazas. Estamos super agradecidas de que estés aquí hoxe con nós neste día tan especial, que poidamos contar coa túa compañía. Para nós un orgullo, ademais sabendo pois que estamos de celebración, que levamos todo o ano celebrando e que ti tamén estiveches implicado nestas celebracións de Quack FM dos 30 anos, así que moitísimas grazas. Un placer estar aquí con vosco. Chega o micro e claro, como non podía ser de outra forma, o reitor da Coruña, onde vai ver o eclipse? Pois desde o campus da Zapateira. Pois sí, claro. E acompañados de Quack FM. E estábamos comentando antes, creo que fora de micros, que a xente que subimos a facer radio aquí todos os días sabemos as vistas que, a xente que subimos a facer radio e os de Filoloxía saben as vistazas que hai aquí desde de Coruña, que igual a xente que non pasa por aquí habitualmente non o sabe, non? Efectivamente. De feito, mesmo antes falábamos de estamos un pouquiño nubrado e tal. Dende aquí vemos onde está nubrado e onde non está nubrado, por exemplo, na cidade da Coruña, ou mesmo en dirección cara a Ferrol ou Ferrolterra. Vese todo claramente, a cidade, vemos o océano, en fin, máis perspectiva imposible. Bueno, agradecer, como fixemos ao principio, a colaboración da UDC con este especial. Non sei que che parece todo o que temos, o tinglado que temos aquí montados de Quack FM, que sacamos todo o que tiñamos no almacén. Fantástico. Toda a artillería. Fantástico, xa o vin que tedes todo amañado perfectamente. Todo amañado. E non trouxemos un paraguas, Mira, a ver se non nos vai facer falta. A ver se salvamos. Recordamos que tamén nos poden ver en vídeo. Sabías que vos emitir tamén o eclipse en vídeo? Non sabía. Pois sí, temos aí 3 cámaras, temos unha cámara preparada para poder enfocar o sol, así que en quackfm.org/directo poden despois aí a partir das 7:30 ver como se vai cubrindo este sol. Que significa para a Universidade da Coruña todas estas iniciativas científicas e de congresos que se están celebrando na Coruña, non? Temos un congreso, acabamos de falar antes con Baleato, outro que está organizado polo CITIC. Que significa isto para a universidade e para a cidade? Pois algo moi importante, porque, efectivamente dase esta circunstancia de que en España, en concretamente nós aquí na Coruña, estamos nesa situación privilexiada para poder observar o eclipse total, coa totalidade, pero o feito de que elixan tamén a nosa cidade, a nosa universidade, pois é un respaldo importante tamén da divulgación científica, que é algo ao que lle damos tamén moita importancia. En este caso, son congresos que evidentemente que teñen a súa vertiente científica que desborda o propio eclipse, pero que de algún xeito tamén
nos relaciona pois con cousas que se están facendo dende a universidade. Por exemplo, a cosmoloxía, un dos congresos que estamos a ter no Paraninfo da Universidade da Coruña, moitísimo máis cada vez baseada en datos, en modelos, digamos, que requiren dunha cantidade enxente de datos, de análise de datos, de modelos máis complexos cada vez, con o uso da inteligencia artificial, do machine learning, é dicir, vinculan moito pois cousas das que estamos tamén a traballar dende a universidade. E algunhas das persoas organizadoras do congreso tamén o saben ben. Ricardo, ti eres doutor en matemáticas, estatística. Vostede ou ti? Que fago? Ti. Sigo con ti, verdade? Sí, por favor. Non sei, a min gústame, pero, bueno, por se acaso, ti. pregunto. Mais aló da física ou da astronomía, hai algo de estatística ou de matemáticas detrás da capacidade de predicir con tanta precisión un eclipse como a de hoxe? Sí, dende logo, hai moito de matemáticas, a xeometría básica tamén. Por exemplo, cousas tan fermosas como, bueno, por que os eclipses son tan infrecuentes, non? Pois o plano no que orbita a Luna, a órbita da Luna está nun plano que está lixeiramente inclinado respecto do plano no que orbita a Terra, uns 5 graus. Eso o que significa que os tres corpos celestes, a Terra, o planeta Terra, a Lúa, o satélite da Terra e máis o astro, o Sol, pois é pouco probable que estean nun mesmo plano. Claro. E de feito, que para que estean aliñados só cando eses dous planos, pois a Lúa está en determinadas posicións, pois pódese dar esa alineación. Eso é un dos motivos polos cuais os eclipses son tan pouco probables. Claro. E comentaba antes o noso compañeiro Santi unha casualidade que a mí tamén me bola un pouco a cabeza, non? Que é que o Sol é moi grande, pero a Lúa está como, o sea, máis 400 veces máis grande que a Lúa, pero a Lúa dá esa casualidade casual de que está 400 veces máis perto da Terra, entón pois permite o tamaño aparente, chamanlle así, pois é semellante para nós, porque efectivamente está pois 300, 400 veces máis lonxe, pero tamén é 400 veces máis grande o Sol que a Terra. É curioso porque somos, bueno, todo isto son tempos, digamos, difíciles de medir, pero dentro de uns miles de millóns de anos non haberá eclipses. O sea que porque a Lúa vaise afastando, vai cambiando a súa órbita, sí, digamos. máis ou menos medio centímetro por término medio ou un centímetro ao ano, o cual significa que a Terra dentro de uns miles de millóns de anos vai estar un pouco máis longe. Non sei, en calquera caso, seguro que non estaremos aquí para comprobalo. Penso que non, mellor, Pero bueno, todo este tempo a universidade leva apostando pola divulgación da eclipse científica moito tempo nas redes. Nós tamén, bueno, todos sabes que temos aí un programa Onda a Ciencia en colaboración coa Unidade de Divulgación Científica. Isto é un traballo tamén moi importante, non? Que deben facer as universidades. Que opinas? Dende logo, dende a Vicerreitoría de Divulgación, Cultura e Deporte están emborcándose moito nisto. A divulgación científica é algo fundamental. As universidades como xeneradoras de coñecemento, como transmisoras do coñecemento, evidentemente eso faise con programas de estudo regrados, os graus, os mestrados, tamén a nivel de doutoramento, por suposto, e tamén coa parte que significa a formación, pois a universidade senior e demais, pero transcende de todo iso cando o que queremos é chegar simplemente á ciudadanía e trasladar un pouco todo, pero tamén as novidades científicas que se fan como froito de investigacións da universidade, ese papel da universidade, sobre todo nestas circunstancias onde, desgraciadamente, pululan ás veces máis da conta pois fake news, en fin, crenzas, o mellor todo o contrarias da ciencia que moito dano poden facer. Fan, efectivamente. Sí, e porque agora calquera cun móvil subiche un reel a Instagram, non? E un grupos familiares compartiron así cousas que, bueno, habría que ver a base científica que hai desas cousas que den por aí detrás. Sí, sí, totalmente. Agora mesmo parece que a base científica é lo vir internet e ya está. Xa está basado. Falando de divulgación científica, ti tes polo menos 7 libros publicados, centos de publicacións dentro do ámbito científico. Que importancia se lle dá a divulgación e a facer chegar a ciencia, sexa matemáticas, astronomía, ao público máis amplo e incluso máis xoven, non? Cada vez máis. Houve un tempo onde os científicos, os investigadores, nin siquiera tiñamos formación ningunha, e de feito os máis vellos do lugar, entre eles, pois tivemos que aprender, digamos, a facer divulgación das mesmas cosas nas que investigábamos,
pois de xeito autodidacta e demais. Afortunadamente, cada vez máis está incluído dentro da formación, por exemplo, doutoral. Os estudantes de doutoramento cada vez poden tamén acceder a entrenamento, a formación, tamén na divulgación, porque iso é moi importante, que as persoas investigadoras teñamos certas dotes na parte divulgativa e que a sociedade poida ver, poida coñecer o que estamos a facer. Entón, eu son moderadamente optimista dende épocas nas que eso non estaba tendo moita importancia, pero cada vez máis en unha cidade como a nosa, con tantos museos científicos e demais, pois é algo que está omnipresente. No un dos episodios que fixemos esta temporada de Onda Ciencia, aproveito para meter aí a cuña radiofónica dedicado a Eclipse, Ángel Daniel Arós, que é profesor titular do Departamento de Matemáticas, el dixo que cría que este evento de hoxe pode servir como un clic, non? E despertar a vocación en moitos rapaces e rapazas, non? Igual de 10 anos. Estou convencido. Casi todos nos lembramos pois eventos concretos na nosa vida que ao mellor desenvolveron foron, digamos, o fío condutor para desenvolver a vocación. Eu lembro perfectamente, pois neste caso, a influencia que teñen tamén os teus profesores, as persoas que son referentes para ti, pero eventos como este son un máis dos que poden levantar esas vocacións, realmente. Si, está claro, seguro que chaman a atención de moitos nenos e moitas nenas e, bueno, as institucións e a universidade ten que estar aí preparada, non? Sí, eso é un dos nosos papéis importantes. Moi ben. Pois Ricardo Cao, reitor da Universidade da Coruña, moitísimas grazas por achegarte aquí a este segundo andar do edificio de despachos da Facultade de Filoloxía, onde temos este set de exteriores de Quack FM e onde estamos realizando este programa especial. Moitas grazas a vos e grazas pola labor que tamén vos facedes. Xa sabes que nós isto sarna con gusto non pica. Totalmente. Veña, ti vas a seguir por aquí, non? Temos por aí a Chus, despois a ver se che fai un canotazo e tes gafas ou temos que darte unhas? Tes gafas, ben preparado, ben preparado. Así me gusta. Moi ben, Ricardo, pois moitas grazas. Moitas grazas a vos. Graciñas. E falando de Chus, non sei se a temos preparada aí ao outro lado, aínda non, ou si. Chus. Sí. Chus, moi ben. Acabamos de falar con Ricardo Cao, mandamos para aí para este aparcadoiro da Universidade da Facultade de Filoloxía. Ti con quen estás? A ver, porque aumentou o ambiente. É unha mágoa porque a xente quere escoitar, pero unha mágoa que non chega aquí o son. Vaya, bueno, pois nada. Atopei aquí a unhos rapaces que aparte gigantescos. Escoita, Chus, pero podes dicir que instalen a aplicación de Quack FM ou que se acheguen a donde temos ou que se acheguen aquí donde temos o altavoz. Xa me dou tempo a explicarles todo. Escoitasme. Sabemos que seguro que che deu tempo. A ver, contanos. Mira, que bueno, mellor non lo contan eles. A ver, hai unha rapaza e dous rapaces, outro voy a volver correndo. Contádenos, por que viñestes aquí? Pois mira, viñemos en parte porque queríamos ver o eclipse completo, porque de onde somos, que de Redondela, pois, bueno, non pasaba o eclipse completo. Non é tan redondo. Non é tan redondo. Por que Coruña e non outro sitio? Bueno, pois porque era o balance perfecto entre duración completo e rapidez de chegar, en teoría, pola autopista, porque logo, bueno, pues, tivemos aí uns mercantes polo camiño, pero bueno. A autopista estaba hoxe un pouco lenta. Sí. E tamén porque eu teño un amigo de aquí de Coruña que foi o que me deixaba as gafas e eu tiña que ir por Coruña igualmente. Porque antes que ir por todos lados e non había ningún sitio. Bueno, pois ademais vir por Coruña mola moito. Pero nós temos aquí gafas tamén. Tamén temos, xa yo dixen tamén. Como vedes o ambiente? Que vos parece? Contábades con todo isto? Ben, a verdade é que sí que nos dixeran que había zonas que iban a estar moito máis cheas, moito máis masificadas, e faláronos fai 40 minutos daqui, de vir á facultade, estivera na FIC, pero aquí arriba nunca subira, non sabía nin que existía este campus. Bueno, esta facultade. Estas vistas. E ben, a verdade, as vistas super chulas, a xente aquí toda preparada, que traen todo. Están comendo, están preparados de sillas, están preparados de telescopios, Nos viñamos así.
co posto e xa. Falamos de pedir un Uber Eats. Oiches, non yo Porque dá envidia ver aquí a xente. Hai moitos aí que teñen moito. Escoita, Chus, por experiencia Dime. dille que non yo recomendamos, que creo que están saturados o envío a domicilio. Que non é bo día para pedir hoxe Non, nada de comer. non. Porque aquí levamos nós todo o día, eu comí na casa, pero para conseguir comida tuveron que ir a Mesoiro, tuveron que ir a non sei donde. Sí, oiches, Así Chus. Sí, que falaban cando subíamos falábamos cunha amiga que vive aquí. Decía que dixéranlle que se esperaba, se estimaba o movimento de 1 millón de persoas a ver o eclipse a Coruña, a cidade. Que faladores estes probable, rapaces. Chus, unha pregunta. Canta xente calculas que hai aquí nesta facultade, neste aparcamento? Neste aparcamento eu non son capaz de... Este que eres máis alto, canta xente crees que pode haber? Aquí pode haber, pois, polo menos... Hai eu diría... moitos coches. Entre 400 e 600 persoas. Tanto? Facilmente. Polo menos, sí. 400, 600 persoas e os coches están completamente de coches, non? Non hai xa ocos neste aparcamento de filoloxía. Xa non hai ocos neste aparcamento, ni na carreteira que vais a Cuac, ni en ningún sitio. Moi ben. Así que, e ninguén ven solo nun coche. Bueno, o sea Chus, que, como se chamaban multiplicando- este rapaz co que estabas A ver, falando? como vos chamades? Dinos. Eu chamame Lucas. Oiches, Natalia, pois, eu Natalia. Lucas, Samuel. Natalia, Samuel de Redondela, un saúdo, seguídenos escoitando. Chus, vamos agora a facer Mira, un pequeno... faltou o que foi mexar. Ui. O que foi mexar, bueno, como se chama o que foi mexar? Como se chama? Yo, Hugo. Hugo, bueno, pois nada. Mandámolo ao pádel. 4 ou 5 pontevedreses que viñeron aquí a Coruña ver o eclipse. Moi ben, a ver se se despexa. E a ver- Vamos facer unha pequena pausa musical, Chus, e continuamos Vale. nada en 2-3 minutos. Grazas. Xa está e Blanca seguimos. tamén, despois de traspasar a autopista. Un saúdo a Blanca, outra compañeira de Quack FM. Música e continuamos nada, en 2-3 minutiños aquí en directo en Quack FM, a Radio Comunitaria da Coruña. Moi ben. Todo estopa, o lume acende as sombras, perdendo claro do día o que facía de ancora. Berro máis ninguén escoita, choro máis xa nada couba, volvome lúa minguante, todos miran, ninguén oia. Na noite, que pasará na noite, que pasará na noite, que pasará na noite, que pasará. Meu peito, xinguero flores, meu peito, xinguero flores, meu peito, xinguero flores, meu peito, xinguero flores. Sereas en o seu cantar, doe, aves en as pra voar, doe, sangran as feridas cos cristais do chan, choves en botón de pausa o quedar nena, o que lle dar, tintase de carmín o meu pesar, sangran as feridas cos cristais do chan, choves en botón de pausa o quedar nena, o que lle dar, tintase de carmín o meu pesar. O meu peito xa non medran flores, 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 o meu peito xa non medran flores.
Seguimos aquí, escoitas Quack FM, menudo ambientazo. Isto está sendo un programa divertidísimo, Estela. A verdade é que Maravilla. menos mal que tiñamos a pausa musical, porque tiven que... Pero como non íbamos a facer este tiven que programa coller- especial se estamos aquí que coller pasando de polvos. maravilla? A Fai un verdade pouco que de sí. vento, iso sí, pero... E mira, eu creo que se está despexando de todo, Bueno, o mellor temos sorte e vemos un cachiño, polo menos. Sí, non? Facultade de Filoloxía, Monte da Fraga, Quack FM 103.4, tamén en quackfm.org/directo con emisión en vídeo, e se queres participar no 644-7373-03 é o WhatsApp da emisora. Donde estás vendo Eclipse? Con quen? Contánoslo, mándanos fotos tamén se queres, que nos podemos describir e Ou contarlo. igual están de acordo co rapaz do Parque de Santa Margarida, tamén nos poden dicir. En calquer caso tamén non lo poden decir, efectivamente. Se che parece unha chambonada, Eclipse total, que non vai pasar ata dentro dun século, pois nada, Pois nada. tamén non lo podes contar. Exactamente. Pero agora, onde nos imos? A Trial Castela, non? Porque temos a un compañeiro mítico de Quack FM, Fer. Deberíamos ter a Ferli por aí. Fernando Liñares, Temos. estás? Hola, aquí estou, desde Castela, en directo. Hola, Como Fer. estades? Vou contarlle a inmensa audiencia de Quack FM. Fernando Liñares Ferli foi integrante do mellor morning show da Radio Coruñesa, que non é pouco, que se emitía en Quack FM, que todavía temos en iVox. Actualmente, Ferli podcastea sobre cine na Caixa Negra do Nostromo, se non me equivoco. Sí, exactamente. Moi ben, aproveita para facerte un pouco de publicidade, ó. Moi ben, non quería aquí eclipsar o eclipse, pero por suposto, é un podcast que fago con outros dous compañeiros, falamos de cine, podcast en galego, máis ou menos periodicidade mensual, a Caixa Negra da Nostromo, sí, como a nave de Alien, e buscádenos no YouTube, no Spotify, en todas partes, porque somos de poñelo fácil, non? De escoitalo igual é máis difícil, pero encontralo é fácil, así que ese é o plan. Moi ben, pois, Fer, estás vendo a Eclipse dende Triacastela. Non sei como estará a cousa aí. Aquí isto está bastante cheo de nubes, estamos todos un pouco nerviosos, a ver se imos poder ver algo ou non. Que tal por Triacastela? Que tal se ve? Que tal hai moita xente? Non hai xente? Hai xente de sectas dicindo que nos van chupar enerxía? Ti conta o que queiras. Unha lástima, eso segundo molaríame, a verdade, para darlle un pouco de rollo, pero o máis parecido, o máis semellante unha secta que por aquí son os peregrinos. A verdade é que isto é pleno camiño de Santiago. Si, moito estranxeiro, moita xente aquí que se deron cita no Mirador. Estamos no Miradoiro, aquí nun monte Ouribo, se non me equivoco. E a verdade é que está ben organizado o que teñen aquí montado. Hai unha asociación aquí que lles mando un saúdo, a asociación aquí de veciños de Tricastela, que se chama Tira Castela, non? Aí xogaron un pouco xogo de palabras co nome, que organizaron pois unha andaina para subir precisamente o monte todos xuntos, facer algo de sendeirismo e rematar aquí pois para ver este evento. E agora, aquí no Miradoiro, pois moita xente, trouxeron sillas para que a xente maior pois poida sentar, e a verdade é que aquí sí que nos acompaña a meteoroloxía, aquí estamos literalmente no medio do monte. Que envexa! Hai pouca nube, de feito aquí xa estamos vendo un pouco esa chantada que lle está a meter a lúa ao sol agora mesmo, non? Abaixo pola dereita, Nos aquí non vemos xa nada. estamos vendo un pouquiño, non? De que falta un pouquiño de sol, sempre cas gafas, por suposto, que ademais como parte da andaina esta asociación pois reparte gafas, xa, para que ninguén que se esquecera teña a tentación, non, de mirar, porque, bueno, moi ben. Sempre pode ser aí problemático. O único, temos aquí, hai un incendio en Taboada, que está bastante lonxe, pero ainda así sí que hai esa brumiña un pouco de incendio, pero eu penso que non nos vai impedir desfrutar, non, deste evento astronómico. Pois non sei que pasa hoxe, porque nos aquí pola mañana tamén tivemos un incendio pola zona do Portiño, estábamos asustados porque había fume, pero mira, apagaron o incendio, marchou o fume e agora temos nubes. O sea que ao final... Temos tamén a Tommy por aí, el di que está no Orzán, di que sobra sitio, di que comezou o espectáculo, que non ten datos, non sei a que datos se refire, pero que as nubes quedan por debaixo do sol, que non afecta. Nos aquí non vemos nada. No, bueno, iremos vendo, pero bueno, entre a Castela ven entonces.
Bastante ben, a verdade. Aquí todo pinta que se vai ver en condicións, pero bueno, eu sería aí pa xente da Coruña, eu sería un pouco optimista. Aínda vos falta unha horiña máis ou menos para a totalidade. Aínda hai tempo. Hai tempo. Outra cousa non, pero na Coruña vento hai as galla. Sí. Malo será que as nubes esas non marchen. Malo será. Mira, Fer, sopráronme, non sei se será certo, que tamén ia estar contigo vendo o eclipse El Mejorador. É certo iso? Teño, pois, efectivamente, teño aquí a tan querido persoeiro, non? De Quack FM, que xusto lle coincidiu entre a Castela facendo o Camiño de Santiago, o Camiño Bovino, que lle chaman, non entendo moi ben por qué, pero sí, efectivamente, si queredes podolo pasar. Sí, mira, El Mejorador era colaborador de que no es pouco, era un experto mellorando cousas, pero vamos, unha cousa maravillosa, e seguro que é capaz de mellorar incluso un eclipse, pois se non los pasas, agradecemos muchísimo. Agora mesmo, un segundiño. Toma. ¡Hola! ¡Muy buenas! ¡Por muy favor! Buenas. Se me oye que venía aquí un poco con el Motorola. No sé bien aún cómo funciona. Desde que me echaron de Moviline, ya no sé bien estos artilugios. Ya mi primito, ya mi sobrinito ya es mayor, ya no me arregla el teléfono. ¿Cómo estamos ahí? ¿Cómo está Mariano? Señor Mejorador, Mariano. pues Mariano está aquí a los controles. Estamos contentísimos de volver a escucharle en las ondas de Quack FM. Siempre es un placer colaborar con tan destacada casa radiofónica. Y para mí siempre es un placer asistir a la llamada. Mariano, pon ahí sonidito de eclipse. Ponme sonidito de eclipse, Mariano, que lo tienes guardado, Mariano. Eso es. Aquí voy propio. Eclipse de alegría, por lo que veo. Sí, bueno, estamos a ver. Aquí tenemos claro cómo mejoraríamos el eclipse y es quitando las nubes. Pero aunque pueda parecer increíble, porque el eclipse en sí mismo pues parece algo inmejorable, pero sabemos que el mejorador sería capaz de mejorar hasta un eclipse. ¿Tiene alguna idea por ahí? Para esto me he tenido que superar, ¿no? Porque tiene que ser una mejora astronómica, una mejora estelar, ¿no? Para esto. Y se me ha ocurrido una cosa. Yo me he desplazado hoy hasta Castela en tren, ¿no? Yo iba muy aburrido en el tren y de repente iba por los vagones buscando un servicio hasta que llegué a una maravilla que era el vagón bar. Ajá. Y ahí se me arregló el viaje. Entonces pensé, oye, un bar siempre mejora. Y se me ocurrió que en aquellos puntos donde esté la gente mirando, habría que montar un bar temporal. Sí, pero sí. un bar de temática de eclipse, que se sirvieran cosas relacionadas, pues unas medias noches con nocilla, son muy de eclipse. Claro. Y de beber, por supuesto, el combinado por excelencia del eclipse, que sería el sol y sombra, ¿verdad? Por supuesto que yo sí. siempre muy aficionado, ¿no? a tal cosa. Y hablando del bar, pues iré un poco pensamientos, ¿no? No se puede quitarse las gafas uno hasta que es el 100%. Efectivamente. Yo creo que a los que no se pongan las gafas habría que expulsarlos del eclipse. Pero claro, ¿cómo diferenciamos si es el 100% o no? Y a mí se me ocurrió que podría entrar el bar. El bar con V. Sí, pues sí. Que hubiera un árbitro de eclipse que hiciera el gestito este del cuadradito. Y entonces se viera ahí el fuera de juego automático, el punto de fuga. Pues sí. Y que pudiéramos, ¿no? Pues ver si es legal o ilegal el quitarse la gafa en ese Sería momento, de gran ¿no? ayuda, Eso, qué duda cabe. y claro, esto es una cosa que está generando que mucha gente se desplace a Galicia, está generando riqueza. Creo que es una cosa positiva. Por lo tanto, yo creo que deberíamos de hacer más eclipses. Creo que celebramos pocos eclipses, entonces yo sería partidario de que hubiera más. Podemos mover la Estación Espacial Internacional, le sacamos unos paneles como los del señor Barnes en Los Simpsons, sí, y taparíamos pues zonas más pequeñas, ¿no? Incluso esto daría pie a, oye, pues por mi boda yo quiero un eclipse, ¿no? Pues llamas a la Estación Espacial
y que te hagan el eclipse in situ, ¿no? Sería una auténtica maravilla. Para las arcas del erario público, pues sería una pasada, ¿verdad? Sería una mejora, desde luego. También, yo no sé si ya se han probado las gafas por ahí, pero pasa una cosa, las gafas están muy bien, son necesarias, pero es un poco aburrido, porque lo único que se ve es ese puntito, ¿no? Pues naranja. Ajá. Que todo el resto del campo de visión es negro, entonces yo creo que está desaprovechado. ¿Y Para no cómo lo aburrirse, aprovechamos? podríamos poner el feed de Twitter a un lado, que la gafa se conectara, ¿no? Una tarjeta SIM, saliera el feed de Twitter. Incluso podría haber versión premium, sin anuncios, y versión pues gratuita, que pues estuvieras viéndolo y por un lado te sale un calvo y dice: soy Antonio Lobato, ¿quieres saber cuánto vale tu coche? ¿No? Sí. Yo creo que hay eso que ir dos sería tempos, ¿sí? una gran mejora, ¿no? Pero yo, ya para despedirme, hay una cosa que he estado pensando durante un tiempo, ¿no? Ahora que veo aquí toda esta gente parada, ¿no? Gente esperando de forma pasiva. Ajá. Se me ha ocurrido que podríamos tener un dispositivo solar con un sensor que detectase cuando no hay nada de luz, cuando el eclipse está al 100%, y en ese momento activaría un mecanismo que iniciaría la sonata del paso doble del Gato Montés, clarines y timbales, y se abriría la puerta de Toriles y saldría una vaquilla dispuesta pues, a cornear a todo el mundo que estuviera pues viendo ahí para jolgorio y alegría, ¿no? De la gente ahí que no se lo espera, hasta con las gafas y de repente ¡oye, van pitonada! ¿No? Sí. Ya, un día Porque, especial claro, así es lo el mejor hubiese- remate. Así lo hubiese querido Copérnico, ¿no? Que ya el nombre ya viene de cornamenta, viene de Copérnico, porque todo el mundo sabe que era allí en Cracovia eran muy aficionados a las novilladas, ¿no? Eso es bien sabido. Bien sabido, que eso, imagínate, viendo el eclipse y toda la vaquilla se te hace de noche 2 veces. Sí. La verdad es que es una maravilla. La risa Pero es garantizada. no es justo. Pero no es justo que las vaquillas sean solo para los que estamos aquí en tierra, porque los astronautas en la Estación Internacional deberían tener vaquillas en gravedad cero. Hemos En enviado gravedad para cero. Es una sorpresa, espero que no lo sepan. Hemos enviado a la vaquilla Laika con su traje y todo, y allí pues va a ser una rejonada sideral, ¿no? Unas Nunca, risas. lo nunca visto, efectivamente. Y esas son mis ideas para mejorar este evento. Pues como siempre, vamos, no hay margen para la decepción con usted, señor mejorador. Ya sabemos para el próximo eclipse cómo hacer todas las mejores del mundo mundial. Señor mejorador. El próximo eclipse tendrá que ser por Ouija ya, ¿no? Porque me va a quedar ahí un poco... Sí, un poco sí. la conexión de... pero nada, yo siempre encantado. Otro día me llaman y mejoro el himno nuevo del Depor. A ver qué me sale. Vale, es una Bueno, promesa. ese debate. Señor mejorador, muchísimas gracias. Dele un beso muy grande a Ferli y que sigan disfrutando del eclipse. Y un saludo para Tri ¡Hasta Castela. luego! ¡Buenas tardes! Adiós. Chao. Y pues despedimos al mejorador, sección mítica de Quack FM, y agora ímonos rapidamente con a sección de Mitoloxía Express con Paula, que nos acaba de decir que acaba de ver o eclipse. Eu vexo moita nube, pero bueno, ela di que sí. E despois imos falar ou intentar falar con Francisco Infante, delegado da EMET en Galicia. Non me digades que esta entrevista agora mesmo non é última hora, verdade? Así que, Paula, contanos. Ai, sí. Eu prometo que deixamos antes eu ali- vin algo. Eu vin algo. Ti viches, Sí, vale. un instante, un intre. Vi como a circunferencia, o círculo do Sol. Bien. Algo aí. Como espera. Menos mordidiño, unha cosa. mordidiño. Sí, exacto. Ah, Un mira, momento. sí que se ve. Sí? Mira, compa. Vale, pois Sí, ves un poquinho. Entre as nubes. a xente aquí, efectivamente, algunhas tacas gafas Sí. mirando, o sea, que algo debe se ver. Sí. Sí, E, un poquinho, pero bueno, ves. parece que a xente deixaron tamén pasar, porque aquí temos como unha especie de descampado, e deixaron pasar a máis xente. Así que, bueno, isto vais animando. Recordamos que agora estaramos, ainda que nós non o vexamos moi ben, un momento de parcialidade, e ás 8:30, xa vos iremos avisando, vaise producir a totalidade. Pero bueno, de momento, mitoloxía. Por suposto, sí. Imos terminar con esta maravillosa sección. E para iso traio un total de 5 mitos, 5 lendas coa que terminar aquí.
Primeiro, imos falar dos incas. Temos aquí os deuses Inti e Mamakila. Os incas veneraban estes dous deuses, o Sol e a Lua, respectivamente. Pero a diferencia de outros mitos que xa tratamos, no que o Sol é perseguido por outros deuses e outros animais, aquí a eclipse é unha cuestión do humor no que se encontre Inti nese momento. A cuestión é que era considerado un deus principalmente benevolente, pero en ocasións enfadábase con nós, pobres mortales, e, claro, cando estaba así enfadadiño e tal, deixábanos sen luz, apagaba o interruptor, como a quen di, ata que recordaba a súa benevolencia e decidía devolvernos o día. Tamén, agora quero facer unha pequena introducción, unha pequena advertencia. Os diferentes mitos que imos a tratar a continuación son lendas e historias relacionadas coas tribus indígenas, principalmente dos povos de Norteamérica. Aínda que estamos tratando estes mitos co humor que corresponde a un especial de Quack FM, hai que recordar que estas historias seguen a ter moita importancia e, por tanto, merecen un respeto especialmente entre estes povos. Entón, entre os povos indígenas de California e tamén os Aymara de Suramérica, o Sol se apaga porque non ten forzas suficientes para manter iluminada a Terra. Neste momento, entón, a xente decide encender fachos e lumes nas colinas para iluminar o planeta mentras que o Sol se recupera. Isto non significa que tengamos que empezar un incendio no Portiño. Isto non é o que significa. Tamén temos ao pobo Nuxal de Canadá. De novo, probablemente estou machacando a pronunciación. O Sol neste caso simplemente un pouquiño torpe demais, un pouquiño, e de vez en cando deixa caer o seu facho. Claro. Que significa? Que nos quedamos a escuras. Non pasa nada, Solecito, nos seguimos apreciándote. Logo temos os povos Ojibwa e Cree de América do Norte que achacan as eclipses a un auténtico acto criminal. Un neno ou un enano, dependendo de quen te conte a historia, chamado Cicabis, espero que se pronuncie así, busca vinganza. Por que? O Sol queimouno previamente e como resposta tenta atrapalo nunha rede, a eclipse. Varios animais intentan liberar o astro, pero eso grazas ao humilde rato de campo que logra roer as cordas que o Sol consigue volver o seu camiño. Para a tribu Matambarimba, localizada en Benin e Togo, a eclipse é unha disputa entre o Sol e a Lúa provocada polos nosos propios conflictos, e que só damos disgustos. Como unha guerra entre o Sol e a Lúa non favorece a ninguén, os Matambarimba deciden ser un exemplo para os astros. Así, veciños enfrentados, grupos e inimigos facían as paces entre eles e compartían alimentos como proba de armonía, animando que o Sol e a Lúa fagan as paces e volvan aos seus respectivos lugares. Por último, na mitoloxía javanesa e balinesa atopamos a figura de Batara Kala, a deusa da morte. Tamén pode tratarse do deus creador da terra e da luz. Recordamos, os mitos cambian dependendo da zona. Pero un deles menciona a Batara Kala como inimigo xurado dos deuses do Sol, Batara Surya, e a Lúa, Batara Kandra. Así, Batara Kala intenta devorar o Sol ou a Lúa. Cando isto ocurre, os javaneses ofrecían sacrificios e, habéis adivinado, tocaban tambores e tixolas para que a deusa vomitase o astro. E con isto chegamos ao final desta sección, pobres mortales. Que vos parece? Cal foi o voso mito favorito? Sodes máis fans de Rahu ou preferides facer holgorio? As eclipses foron dende sempre unha fonte de lendas que buscaban explicar o que non se comprendía. Hoxe en día sabemos perfectamente que pasa, pero que queredes que vos diga? Eu prefiro que aínda teñen un pouquiño de maxia. Pois sí, Paula, maravillosa sección, moitísimas gracias, e teño que decirche, tiñas razón, estáse vendo esa eclipse parcial, si poñemos as gafas e miramos o Sol, hai nubes, pero sí, vese o Sol, así que vamos a ter confianza. Aí subimos un poquinho esta música de fondo moi guai. Vamos a ter confianza, porque isto queda como moi vamos épico. A rezar, moi épico. Vamos a rezar para que sí que se vai a ver. Ben, seguimos en directo. Bueno, o que decía Paula, que vos pareceu esta sección de mitoloxía, estes mitos, podedes contarnos no 644737303. De onde nos estades escoitando? Desde onde estades vendo o eclipse? Queremos saber, escribídenos aí. Eu iba a dicir a Paula que eu son máis de holgorio, a verdade, pero bueno. Pero bueno, falando de nubes, que vos parece se falamos agora con Francisco Infante, que é delegado da EMET en Galicia. Boa tarde, Francisco.
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Moi ben. E, bueno, antes de nada, moitísimas gracias por atendernos nun día como a hoxe. Desde onde está vendo vostede a eclipse? Pues desde o observatorio, desde a delegación de Mete en Galicia, o observatorio aquí en Coruña, a zona do Agra do Orzán. Na zona do Agra do Orzán. E, a ver, por aí hai nubes, porque aquí estamos debatindo, non sei se estaba escoitando, pero estamos debatindo que hai nubes que algo cubre, pero bueno, de momento algo vese. Algo vese, sí. Hai nubes, tamén hai nubes por aquí. Vostede é optimista? Pois non sei, agora mesmo é difícil, moi difícil. No. Me gustaríame ser optimista, pero está complicado, porque a verdade é que parece que esta nebulosidade chegou para quedar. Sí. Por lo tanto, pois haberá momentos, agora poderá apreciarse principalmente, en xeral, pero claro, non coa nitidez ou coa claridades de unha situación de ceos completamente despesados. Sí. Bueno, a verdade é que esta nubosidade, a verdade é que xa avisaron, porque eu, por exemplo, vi mapas de, non sei se foi da AMET ou da Meteo Galicia, que, bueno, que xa se supoñía que Coruña, bueno, que o norte peninsular, non, que Coruña, a costa, bueno, pois ia ser un sitio, bueno, ia ser dubidoso isto, o sea, que avisados estábamos. Non podemos dicir que non. Sí, bueno, había unha probabilidade apreciable, non baixa, de que efectivamente pois podría haber nebulosidade de tipo baixo, nebulosidade de tipo néboas ou nebulosidade de tipo baixo, que a que temos agora mesmo. A probabilidade era bastante alta nese sentido. O máis probable é que estivese despexado, pero bueno, a probabilidade de nebulosidade tamén era importante. Bueno, en calquera caso, o ceo vai se escurecer. Eso ímolo vivir sí ou sí. Sí, eso seguro. Eso seguro. Aí temos unha foto, efectivamente, aí se está cubrindo, está nos enseñando a nosa compañeira Bea que efectivamente se ve o sol e se está cubrindo, así que, bueno, calma. Sí, está claro. O efecto da agora, claro, o problema é para a xente que quere ver, pois, por exemplo, a coroa solar. Ver cando chega ao ocultamento total, pois podería apreciarse a coroa solar ao redor do sol, pero para eso ten que estar os ceos completamente despexados, porque senón pois é difícil apreciar ese fenómeno. Claro, esa fase da totalidade, Francisco, falache de Estela, é o que verdadeiramente imos ver por primeira vez todos, non? Porque non foi nada habitual, digamos, fai máis dun século din, non? É certo, sí, es así. Unha curiosidade sobre isto. O eclipse é un fenómeno astronómico, non meteorolóxico, verdade? Pero queremos saber se esa fase de totalidade pode afectar tamén a nivel astronómico, pois cambios bruscos na temperatura ou nos ventos. Sí, eso seguro. Precisamente hoxe temos unha campaña de medidas en AEMET, tanto de estacións de aquí, non só de Galicia, sino de toda a franxa de totalidade da eclipse na península, e temos todas as estacións da franxa están a recoller datos de temperatura e principalmente temperatura e vento e humidade, pero sobre todo temperatura e vento durante prácticamente cada poucos segundos ou cada minuto co obxectivo precisamente de facer un trazado, unha evolución de como se comportan as variables meteorolóxicas nesta situación tan excepcional como é a eclipse total. O sea que a AEMET vai estar tomando medicións, non? Tamén para estudar, é dicir que un eclipse, bueno, pois é un fenómeno ademais que se utiliza para facer ciencia tamén. Correcto, sí. Ademais dos datos variables meteorolóxicas típicas como temperatura ou vento, tamén recollemos datos de radiación mediante equipos máis especializados como radiómetros ou espectrofotómetros, fotómetros, e tamén datos de radiosondeo, porque facemos 2 radiosondeos automáticos, uno ás 16-15 horas, falo de horas UTC,
é dicir, hai que engadir 2 horas máis. E outro ás 20:15 horas. Pois Francisco Infante, delegado da Met Galicia, agradecemoslle moitísimo que nos tivese atendido e, bueno, esperamos que disfrute do eclipse. Pois eso espero tamén, que todos disfrutemos do eclipse con seguridade e, a ser posible, sin nubes. A ver, vamos a non sei, a cantarlle ao sol, a ver si desa maneira. A ver. Moitísimas grazas, Francisco. Grazas, Francisco. Grazas a vos. Unha aperta. Chao. Chao. Chao, hasta luego. Isto é Coac FM 103.4 en directo. Son as 8 da tarde deste 12 de agosto. 12 de agosto. Estamos no campus da Zapateira, no edificio de Filoloxía e que se está cubrindo o sol. Estáse cubrindo o sol, despois das nubes, estáse cubrindo coa lúa. Bueno, pero algo vese, non? Sí, algo vese. E de feito agora, como están as nubes por diante, vese así como un sol que parece unha lúa xa, en este caso en decrecente, supoño. A quen estamos chamando por aí, compas? Pois, en principio era a Santi. Non sei se nos está escoitando xa. Santi, boa tarde. Moi boa tarde, non sei como se me escoita. Perfecto, alto e claro. Santi, sí, que recordemos está no Monte de San Pedro. A ver, contanos o ambiente por aí. Xa está, pois, cubríndose... A verdade é que a xente non se moveu, pero estamos un nubarrón destes así tochos, non sabes? Sí. Desos que che diste, vou coller un plástico antes de salir da casa. Pois, pero a xente non se move, así aquí estamos todos sentados, esperando, veño da zona da entrada, ainda estaba chegando máis xente, pero claro, caras de decepción, porque así por momentos, entre as nubes, somos quen de ver o que xa iniciou o eclipse, pero eso pois son o 10% todo o tempo, o resto está nublado, completamente cuberto. Vale. E, bueno, a xente sigue por aí observando, non? Con os gafas, sí, aquí eu vexo xente está, tamén. bueno, pasando a tarde, xa que chegou. Claro. Pero por momentos cubre o sol. Non sei se estás por aí alguén, se queres falar con alguén, veña. Ahora mismo non de estar collendo un poquinho de información na festa que tengo organizada o restaurante. Ai, que o restaurante desta estrela Michelin efectivamente ten como unha festa organizada, non? Temos algúns problemas de todas formas. Hai un evento que hubo na cidade que comían aquí, ahora están tratando de disfrutar tamén do eclipse, pero bueno, igual vai ser complicado. Din que, bueno, que o disfrutarán mañá pola tele.
Que máis, Santi? Bueno, temos algún problema, a veces entrecortas e che entendo Sí. que, bueno, hai moita xente aí, igual hai Claro. problemas de Vale. cobertura, non sei se te Sí, estás movendo, estate quieto aí nun sitio, porque a veces entrecortas. O mismo me pasa a mí con vos, pero bueno, ahora vou parar un pouquiño. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Tenéis un momento en directo para Quack FM? Sí. No, mira, solamente preguntaros si habéis venido a este proceso para ver el eclipse. El eclipse que no se ve. Sí, vinimos solo a verlo. ¿De dónde venís? De aquí, vivimos aquí. Sí. Solamente para ver el eclipse, y lo que estamos viendo es un nubarrón enorme, maravilloso, ¿no? Sí, no se ve absolutamente nada. No hace falta las gafas, ni siquiera para nada. Bueno, pero nos quedamos un poquito igual, a ver si viene de repente el helicóptero ese de la policía y mueve las nubes, ¿no? No creo que eso suceda, pero sí nos vamos a quedar un rato aquí pasándola bien. Eso es el día. Bueno, muchísimas gracias. Bueno, coidadiño Pues como vedes, co uso ou non uso das gafas, que aínda que este un pouco nublado, penso que é importante Sí, polas igual, sí. compi. sí, sempre. O consello está moi oportuno, sin Claro. dúbida alguna. Poñer sempre as gafas, pero como ves, bueno, pues a xente arrimouse hasta aquí, xa que estamos aquí, quedamos e tratamos de disfrutar o tempo que podamos. Claro, sí, de Empeza a feito, levantar un pouquiño fresco, pero de momento aguántase moi ben aquí, Sí. en Magna Corta. De feito falábamolo tamén, que bueno, que a experiencia de que de repente se faga de noite, iso sí que vai ser Hola. da igual que haixa nubes que non haixa. Santi? Santi Non sabemos perdémolo, si perdemos a Santi. Pero bueno, vámoslo a deixar de momento a Santi, Vale. que xa nos contou como estaba no Monte de San Pedro, porque agora temos outra entrevista. De todas formas, comentar que aquí a xente, eu agora acabo de quitar os cascos un momento e a xente xa se empeza a animar, porque Sí. son as 20:05 da tarde e eu acabo de poñer as gafas, intentar ver un pouquiño. E a verdade é que o sol xa está, bueno, pois non sei se nun 90, eu non sei que non 90, non sei, pero igual No. un 90, 80 coberto xa Un está. 80 diría eu por aí, non? por aí Mais ou coberto xa menos. está, efectivamente. Non queremos, bueno, creo que xa temos o teléfono a Begoña Duro. Boa tarde, Begoña. Boa tarde. Moitísimas grazas, Bueno, Begoña. boa tarde por decir algo, Por decir algo. Begoña Duro, que é secretaria da Agrupación Astronómica IO de novo. Moitísimas grazas por atendernos neste día tan especial para a agrupación e para os aficionados á placer. astronomía como a vos. Claro, como estás vivindo ti esta Bueno, tarde? Que, bueno, un momento pues- único en séculos, pero claro, as nubes. Eu teño esperanza de ver a baixada de luz dentro dun ratiño. Eso sí que se vai notar aínda que haxa nubes, pero estuvemos vendo hasta aí un pouquiño o sol mordido, pero agora mesmo xa non se ve nada. Non sei. Agora mesmo estamos tentando que as nubes corran moito porque al ao fondo hai un claro, pero non sei se chegará o claro a tempo. Xa. Bueno, sabes que pasa? Que estou me entretendo porque temos socios espallados por moitos sitios de Galicia, de fora de Galicia, entón están mandando fotos de como están disfrutando tamén, polo menos. Dando envexa. Sí, bueno, eu non tiña forma de desplazarme de Coruña, entón, pois, elixín o Monte de San Pedro pensando que, porque onte estuve aquí a esta hora e facía un sol espectacular, Sí. pero hoxe, pois parece que como sempre entra o norte por aquí. Sí, isto é o que estábamos comentando nos cando montamos aquí o set pola mañán. Bueno, e hasta non Sí. hai moito. Brillaba o sol, pero claro, Sí, bueno, estamos hasta no 6 da tarde hubo sol. This is the north, estamos no norte. Estábamos avisados que isto podía pasar. A ver, Pois sí. sorprendidos non estamos, No. as cousas como son. No. Begoña, este foi un ano intenso para a agrupación IO. Como vivistes, como levades? Bueno, levámoslo moi ben. Hai xente que leva moitos anos esperando por este acontecimento. Polo menos insistimos moito en que a xente fora consentidiño para que non tivera problemas. Fixemos moitos obradoiros, a xente acolleunos moi ben. Así en xeral, pois estamos moi satisfeitos, cansados e un pouco tamén desexando deixar este monotema
un pouco xa aparte para poder facer outras cousas, porque a agrupación, pois ao longo do ano pois facemos moitas actividades. Claro, pois tiñamos un ointe tamén que nos decía que estaba un pouco, o sea, apabullado da información. A vos tamén vos pasa un pouco entón tamén, non? Bueno, se eu che contara das cousas que nos preguntaron, hai como se di normalmente, hai xente pato. Hai tela que cortar. Bueno, pois para outro programa. Begoña, Pois sí. lanzaste desde este ano unha campaña moi interesante polas empresas, non? Para que adaptasen o seu horario para que os traballadores puidesen gozar deste evento. Como resultou esa campaña? Pois mira, sorprendentemente hai moito comercio pechado na Coruña, moito negocio particular, e, sin embargo, institucións públicas, por exemplo, como as bibliotecas, non pecharon. O seña, chámame moito a atención porque a xente do común captou a mensaxe porque deuse conta de que isto é un acontecimento histórico, pero, sin embargo, as administracións públicas, pois, quedaron aí un pouco descolgadas. Pois as administracións públicas insistiron bastante, non? Con tema do eclipse. Insistiron, pero non cumpriron co exemplo. Mira, está se vendo un pouquiño, acaba de abrirse un claro, e xa está Sí, vemos aquí. Vemos aí os raios. Non sei se escoitas os aplausos. Ibache decir, alguén aplaudiu aí no Monte de San Pedro, porque efectivamente nos vemos agora, ou non sei se foi aquí, eu sí que escoitei. Non quero exagerar, pero aquí tranquilamente debe de haber unhas 30.000 persoas. Wow. Madre mía, 30.000. Que barbaridade. Está petadísimo isto. Xa. Ademais é un sitio moi agradable. Eu espero que o monte, que o parque quede limpiño. Sí, por favor. E sin moita huella humana. Por favor. Pero bueno, a xente está se portando bastante ben. Moi ben. E bueno, pois xa queda pouco agora. Queda moi pouquiño, que non te queremos entreter máis. Deste eclipse agora imos vivir a totalidade, xa decimos, nos avisaremos á xente con tempo, aí ás 20:28, non? Será o momento máximo. 27. Bueno, e 27 comezará efectivamente a totalidade, temos aí os datos apuntados, despois mirámoslo ben, pero que nos recomendas ver, non? Porque, bueno, se vemos algo, porque temos aí as vaguas estas de Bailey, o anel de diamantes, non sei se o conseguiremos ver, estas cousas. Escoito, aí están facendo a ola. Pois sí. Bueno, parece que os claros van chegar, Parece os claros van chegar. Bueno, pois quedamos con esa. Pois nada, Begoña, moitísimas grazas por atendernos. Parabéns polo traballo que leva facendo a agrupación IO durante todo este ano, moi intenso traballo. Gracias a vos por a vosa colaboración tamén. A seguir divulgando estas cousas e falando de ciencia, que é o importante, non? Moitísimas grazas, Begoña. Eso é importante. É sentidiño. Eso, que íamos falar iba a pedirche de precaucións, pero xa oímos recordarnos agora, sentidiño, coas gafas. Claro. E ollo, e logo despois na totalidade sí que podemos mirar directamente, non? Ti que dis? Sí. Vale, perfecto, pois aí quedamos por moitos audios que se escoitan e moitos bulos que hai por internet, polo WhatsApp e por todo isto. Aí estamos. Na totalidade, se non quitas as gafas non ves nada. Precaución, pero sí que se pode ver. Moi ben. Pois, Begoña Duro, moitísimas grazas por atendernos. Veña. Unha aperta. Aperta, Begoña. Chao. Graciñas, boa tarde. Ben, este é a hora intensa. A hora máxica. A hora máxica, porque aparte eu noto que xa a luz... Claro, notas un montón xa. Sí. Parece un atardecer. É como empeza como unha escuridade así un pouco extraña, un pouquiño extraña, verdade? Que non é unha escuridade normal, pero sí que se nota, dá un pouquiño así como de con esta música xa non che digo, compi. Sí, con esta música maravillosa, que está perfectamente escollida. Está, claro que sí. Para, bueno, crear un ambiente... Para a ocasión. Místico. Casi. Bueno, falábamos de temas de seguridade. Sí. Decíamos das gafas, volvemos a repetilo. Veña, por gafas favor. homologadas. Gafas homologadas. Cuidado cas crianzas, moitísimo cuidado, aínda que teñan as gafas que sempre poden pensar que, bueno, me escaqueo, lo miro por arriba, lo miro por el lado. Hai que ter moitísimo ollo con eles. E, por suposto, nada de utilizar estas cousas de las radiografías e todas estas cousiñas. Sí. E nada de utilizar ese tipo de cousas. E, ollo, recordamos, a totalidade vaise producir ás 20, 27, 35. Iremos avisando aquí porque vos imos deixar con música.
así que podedes seguir con Cuac, que vos imos avisar con tempo. Agora falamos con quen? A quen temos outro... Sí. Con que reporteira? Con Santi? Con Carmen, perdón, Carmen. Hola, Contanos, son Carmen. onde estás? Hola. Hola, pues sigo aquí no Millennium, Veña. pero cambiei de roca. Cambiaches de roca. Encontrei aquí a un cazador destes de... Bueno, él dime que é un cazador de luz, máis que un cazador de sombras. Sí. Hola. Olá, eu sou António, sou de Portugal e me encantam estas coisas. Que nos fale portugués, que nos fale portugués, por favor. Astronomia. E he venido... Fala em En português. portugués, por favor. Ah, Aquí entendemos é mais perfectamente. parecido do que o meu portunhol. Somos primos irmãos. Vim da Polónia de propósito, vim passar uma semana a Portugal e viemos ontem até à Corunha, só que parece que estamos com azar. Estão muitas nuvens, mas a natureza é assim. É que agora fai moitísimo frío e moito aire, levantouse. Agora fica frio quando chegar a totalidade, nota-se a diferença. Eu há 2 anos estive em Dallas a ver o eclipse total também. No 2024. 2024 é muito interessante, fica frio de repente, os pássaros ficam desorientados, não sabem o que hão de fazer, começam a pousar no chão ou nas árvores e é uma sensação espetacular, eu adoro isto. Xa vexo que tes aquí todo uns equipos bueno, para captar a imaxen. De feito, antes de que se nubrara, pues estábamos disfrutando, gracias a él, mirábamos esta maravilla, ¿no? Como empezaba a sombra a tapar o sol. Agora já está quase na totalidade, trouxe um pequeno telescópio inteligente e ele continua a seguir o sol, apesar de não estar a ver. Sim. E está a fazer um time-lapse. No fim vou ter um filme de 2 minutos, só que metade do filme parece que vai ser nuvens e já não se vai ver mais o sol. Eso crees, que non imos a poder ver ni siquiera aí ao final o eclipse total? Talvez o fim, mas a totalidade acho que não vamos conseguir ver. Quanto falta? Faltam 10 minutos, 12. Carmen, 12 decías minutos, está muito mal. Decías que este portugués que é cazador de... Eu quando estive em Dallas... Sí, cazador de eclipses, Cazador de eclipses. Dille si hai algún... Quando acordei, o céu estava pior do que isto. Si hai algún momento que nos... No, quería che preguntar si hai algún momento que nos recomende, algún intre que tal, algunha experiencia, algo que el destacaría. E bueno, que lle parece tamén este ambiente na Coruña. Pregúntame, pois, que destacarías deste momento, no, do eclipse? Que momento destacarías máis? Neste momento, a reação das pessoas, o espanto das pessoas, toda a gente olhar para o mesmo sítio, a maneira de nos sentirmos pequenos e ao mesmo tempo uma parte disto tudo. A reacción, verdad? A reacción da xente. De feito, houve un momento cando si se vía ben o sol que se empezaba a tapar, que brillaba tanto vendo desde as gafas, non? De protección. Houve un momento que a xente empezou a aplaudir, non? E había como... Sí, quando não la vamos a ver, mas se ouvíssemos a totalidade, de certeza que toda a gente ia assobiar, gritar, bater palmas. É espetacular. Aqui, quando estive no anterior foi assim também. Ninguém se conhece e de repente toda a gente começa a falar. Non uns cos outros. Sí, é un momento interessante. Eu estou feliz de haber encontrado a este cazador. Como te chamas, por certo? António de Portugal. Nós tamén, porque estamos Portugal a viver na Polónia. Na Polonia, de Portugal. Vives en Polonia. Claro, veu da Polonia. 30 anos que vivo na Polónia. Dime, Miguel, nada, perdona. que estamos tendo unhas conexións brutais, pero temos que ir a outra, porque sabes que temos a Gema. Eu estou morrendo de frío, eu tamén teño aquí unha chaquetiña que me deixou unha compañeira porque fai bastante frío. Pois nada, moitas gracias, Antonio. Gracias a todos vocês. O próximo, o 2 de agosto, o ano que ven, non? Gibraltar ou Luxor, no Egito. E daqui a 2 anos na Austrália. Nada, a viaxar e non parar, non? A ver, veña, pois nada.
Carmen, Gracias. que nos temos que ir con Gema. Dime. Grazas por esta conexión, confirmar que aquí a xente tamén aplaude, tamén se nota cando poden ver o sol e a luz está baixando e hai así como unha sensación de luz así super decían Claro, super nada. non é como Dentro duns minutos non é como un vámonos atardecer a dormir. de toda a vida. Vale, Carmen, a ver se si podemos contactar con Gema. Despedimos-te a ti e a Moi túa ben. conexión. Graciñas. Graciñas, Carmen. E recordarvos que temos en cuacfm.org/directo unha emisión de vídeo. Creo que estamos pinchando o Eclipse, os nosos compañeiros aí está perfecto. Recordar que nos podes ver en Twitch tamén, en Cuac TV, seguirnos nas nosas redes sociais e sobre todo escoitarnos na FM, na nosa aplicación que facemos radio día a día. Gema, boa tarde. Non está Gema aínda. Ben, si non agora temos a Gema. Gema, por onde andas? Hola, pois estou xusto baixando a escalinata da Praia do Matadero. Da Praia do Matadero. Hai moita xente? Uf, non se pasa. Non se pasa. Escoitadesme ben? Escoitámoste ben. Contanos un pouco como é o ambiente. Nada, en 2 minutiños, 3, se queres falar con alguén, porque temos que Vale. despois deixar xa a nosa audiencia con este eclipse total que se vai producir en moi pouco. Sí, Gema, escoitasnos. Hola. Parece que se cortou, non? Pois estábamos escoitando. Vale. Sí, Pois no. aquí na Praia do Matadero hai moitísima xente, o ambiente de botellón. Ambiente de botellón. Vou tentar entrevistar a alguén. Pois veña, tes 2 minutos, 3. Hola. Hola, escoitámoste, Gema. Adiante. Sí, sí. Escoitase Bueno, raro, non? Gema parece que por algún motivo non nos escoita, nos Algún escoitámola problema técnico. a ela ¿Qué tal? A ver agora. Rock and roll. Bien, bien. Obviamente sin más, la verdad. No, hombre, no. Ay, broma. Esperando a que me haga directilla. Y luego yo quiero escuchar pena. Vale, estáis aquí básicamente por el tema. Sí, no. No, Ahora no, que vimos sí, que he hablado. Vale, nombre. Paula. Yo Juan. Muchas gracias. Nada, chao. Bueno, pues nada, Hola, un saúdo. aquí llegamos, volvemos a conexión. Genial, gracias, Gema. Un saúdo a estes coruñeses que estaban un pouco parecían botellón. decepcionados De e botellón. ambiente de botellón. Si vos parece, o que podemos facer é xa anunciarvos que nada, en 3 minutiños vamos a E26 deixarvos con vivir esta eclipse total. Nos imos calar porque total que imos nos mellor describir algo que se pode ver. Que se pode ver. Bueno, Si nos quen deixan. poida. Agora nada, non, porque está todo coberto. Agora mesmo sí que aquí, polo menos, sí que se nota esa escuridade que vai vindo pouco a pouco. Sí. Pero é certo que, vamos, está completamente cuberto aquí na dende a Zapateira. Comentaba o noso compañeiro Mariano, que está un poquinho máis arriba que nós, casi no terceiro andar, que dende aí veíase como en Santa Cruz e por todas esas zonas que sí que estaba despexado. En Oleiros. en Oleiros, bueno, na zona da la de Mera e por aí. Sí. Pero, bueno, de que agora xa non tanto. Agora xa non tanto. Porque xa está moi encapotado, sí. As nubes cubren isto. Temos tamén, iba a decir de reporteiros, pero claro, xa falamos con Xanti. Nada, simplemente... Eu estou me acordando, si che parece, compi, nestes minutiños, estou me acordando dun detalle que escoitei tamén noutra radio, de Bonnie Tyler, que esa famosísima cantante da famosísima canción Total Eclipse of the Heart, que é unha das máis coñecidas dela. E curiosamente, Bonnie Tyler iba a ser unha das persoas, unha das artistas que iba a facer un concerto hoxe aquí na Coruña. Sí. É curioso porque, bueno, desgrazadamente perdémola fai uns meses. Xusto neste día do eclipse
Bueno, pois acordaime dela porque falaron dela tamén na radio bueno, pois non sei, penso que tamén sería unha boa canción para por hoxe, Pois sí, non a temos na playlist, pero bueno, vaya. se nos estivera escoitando Chus, falábamos con ela, pero non sei se nos estará escoitando. Poderíamos intentalo, Sí, este a ver minutiño. se nos colle o teléfono, este minutiño, que pasa que Chus enrollase moito, sabes? Teño medo que nos pille na totalidade. Enróllase, pero non se molesta se a Pero cortas. gustaríame, non sei se será posible. Bueno, en calquera caso, insistimos tamén na precaución, creo que non se vai ver moito, pero en calquera caso sempre usade gafas de sol, gafas de sol, gafas de eclipse, gafas de sol non, por favor. Chus, estás en directo, Dime. contanos, a ver, quedan moi poucos minutos para a totalidade, como vestía aí o ambiente nesta Facultade de Filoloxía? Pois, en principio, un pouco decepcionada a xente pola nube, pero bueno, ao final todo o mundo interesado. Falando de Bonnie Tyler, que dice Estela, ela viña nun barco e tiña un concerto no barco, pero ven outra cantante e vanlle facer un especial, unha homenaxe para no mismo barco, no Bonnie Tyler, que iba a ver. faleceu este ano. Sí, fai nada, fai Sí, 2 meses. fai moi pouquiño. Un mes. Moi ben. Bueno, o sea, que pois, ti o ambiente por aí velo Apagadiño, aquí hai de ¿no? todo, hai merendolas, hai de todo. E bueno, en principio están como todos, como estamos todos, que queríamos velo ben. Que non se... O que sí que imos vivir non sei. é esta escuridade que É xa a se está noite. escurecendo, non? Será un minuto e pico de totalidade e eso sí que o imos vivir, pero o que é ver Imos vivir a noite. a coroa solar, creo que non a imos ver. A coroa non a imos ver, pero bueno, hai xente que veu acabo de estar falando con unha xente que viñeron de Ciudad Real. Bueno, hai xente de todos os sitios, portugueses hai moitos, e tamén vexo moita xente de Venezuela e por aí, o sea que... Pois nada, benvidos a Chus, Coruña, el choque mira, hai. pois despedimos de facendo momento, noite. despedimos esta conexión, imos xa deixar a nosa audiencia con Ei. este eclipse total. Chus, grazas por atendernos, despois falamos, despois á volta desta noite de media tarde, que despois volverás a atardecer, cando acabe o eclipse. Así que falamos Claro. despois, Chus, graciñas. Vale, Graciñas, compi. E a nosa audiencia decirlle iso, que está escoitando este especial eclipse total de Coac FM na 103.4, a radio comunitaria da Coruña, unha radio que cumpre 30 anos este ano. Naceu aquí a moi poucos metros, nesta Facultade de Filoloxía. Un tesouro de Coruña, non? Xa se fai de noite, Estela. Pois sí, sí. Eu creo que podemos calar, subir a música. Veña, adiante. Despois, ás 8:30 pasadas, volvemos aquí. Non apaguedes o teléfono, o transistor ou o que sexa que estades escoitando e vendo. Disfrutade da eclipse. Escoitámonos nun ratiño.
Estreliña do luceiro, vai tan dando que eu xa vou. Vai me dando claridade que a lúa xa se acabou. Que a lúa xa se acabou. Ai, ala, ala, ai, ala. Estreliña do luceiro, vai tan dando que eu xa vou. Vai me dando a claridade que a lúa xa se acabou. Xa se acabou, xa se acabou. Que a lúa xa se acabou. Estreliña do luceiro, vai tan dando que eu xa vou. Estreliña do luceiro, vai tan dando que eu xa vou. Vai me dando claridade que a lúa xa se acabou. Estreliña do luceiro, vai tan dando que eu xa vou. Vai me dando claridade que a lúa xa se acabou. Xa se acabou, xa se acabou, xa se acabou. Estreliña do luceiro, vai tan dando que eu xa vou. Vai tan dando, vai tan dando, vai tan dando que eu xa vou. Que eu xa vou, que eu xa vou, que eu xa vou. Bueno, alucinante. Alucinante, non vimos nada, pero Non, pero foi emocionante pero igualmente. emocionantísimo. Ademais, Sí. temos que decir que aquí coa selección musical, non sei, a mí puxéronseme un pouco os pelos A de ver, punta, compi, verdad. hai que decirlo, Hai que- menudo crack estás hecho. Esto estaba sincronizadísimo. Estaba sincronizadísimo, Por foi eso lle dixen, maravilloso. mira, esta pista ten que entrar ás 8, porque senón non tal. A verdad que moi guai. Moi ben. Sí, é certo, vale, estaba nublado, pero esa sensación de que está pasando algo que foi como moi guai. De repente a escuridade, de repente ver como amanecía así no medio da tarde, Sí. non? E agora ainda se vai volver a anoitecer, claro, porque agora temos o segundo Hombre, atardecer. Esperemos que sí. Pero aquí as nubes son totalmente grises, non se viu Sí, sol, nin se nada, viu nada. Polo menos desde este campus da Zapateira, deste Monte da Fraga, que, hai que decirlo, xa se empeza a vaciar de xente, porque agora prodúcese o contrario, que as lúa vai se apartando do sol, non? Vai Claro. descubrindo, pero, bueno, o interesante xa pasou. En fin, que vivimos un eclipse total, fíxose de noite cando non debía, Sí, sí. e E estamos todos vivos, non pasou A nada. experiencia non la quita nada, iso sí. Non acabou o mundo nin nada. Efectivamente. Mal día para ser terraplanista tamén, por outra parte. Ou non. Mal día para ser terraplanista, un saúdo para eles. Ai, sí, por Xa favor. que nos conten o próximo día como viviron, pero bueno, agora imos con outra entrevista. Pois sí, hai outra desas entrevistas especiais que temos hoxe, que, bueno, tivemos un montón ao longo da tarde, pero esta verdade é que xa o nome da entrevistada, da invitada, promete Carreiriña Duncan, adestradora de eclipses. Querida, boa tarde. Hola, boa tarde. Carreiriña é adestradora de eclipses. A veces son capaz de dicirlo sin partirme de risa. Carreiriña é adestradora de eclipses. Está aquí para ver e animar aos seus adestrados, Ajá. a lúa e o sol. Ajá. Contanos, como se adestra para un eclipse?
Pois é un adestramento moi especial. A xente pensa que é como dun maratón ou unha carreira de relevos, pero ten máis en común coa natación sincronizada ou a gimnasia rítmica, porque tanto a lúa como o sol deben trazar trayectorias impecables para toparse nun punto exacto, a saída tamén debe de ser armónica e controlada, e toda a execución debe ser intensa, máis suave, grácil. En realidade ten máis de ballet que de deporte. Unha eclipse é arte, poesía, é beleza, Perdoe un segundo que eu sí que podo velos dende aquí porque teño ollo feito. Un segundo, por favor. Iso é unha elipse! Atenta que te saes, concéntrate que te saca de nas nubes, muller! Vale, que tipo de exercicios tiveron que facer? Pois, ao principio, puxen a lúa a facer exercicios aeróbicos, pero non funcionaba nada ben, ata que me dei de conta que, claro, que non ten na atmosfera. Así que empezamos con exercicios anaeróbicos, e dende entón, pois xa foi todo chachipiruli. En canto a el, pois, o exercicio que máis lle presta, claro, son as flexións de sol, perdón. Ponte dereito, neno. Neno, dereito. Espalda reta que te vas facer dano na coroa. Logo pagamos che por bo. Vale, Carreiriña, supoño que Lúa tería que adestrar máis, non si? É o que ten, que correr para alcanzar o sol. Bueno, non tal, facer unha trayectoria máis lenta implica traballar moito a resistencia. Ademais, a lúa está de costas ao sol, non o ve. Así que, se ela se chega a sair un pouquiño da súa marca, pois el tería que ter corrixido o seu paso para alcanzar en unha eclipse total perfecta. É unha gran responsabilidade. Pero como? Está dicindo que o sol e a lúa poderían modificar a súa trayectoria? Bueno, despois dun ano de adestramento intenso, pois xa ve, ao final saiu, vostedes non o poderon ver, pero saiu perfecto. Ao principio sí que debo dicir que os dous se emocionábanse cando empezábamos cos adestramentos, aceleraban, e o sol por acabaría sendo no matadoiro en vez de no portiño. Eu dicíalles, amoriño, que logo a quen lle botan a bronca os da agrupación mío é a min. E ao final, xa ve, todo ben. Nena, postura, postura, que che teño dito da postura. Aí, ben. Sí, dicía. Sí, ademais do adestramento físico, teñen en conta algún tipo de preparación psicolóxica? Tentamos, pero non é fácil, porque así entre nós... Ela é bastante lunática, el vai pola vida de estrela, pero bueno, vamos tirando. Máis despacio, agora máis despacio, non te queimes. E onde se fai un ensaio xeral dun eclipse? Pois, no mesmo sitio onde vai suceder, por suposto, para coller ben as referencias. Aprovéntanse os días de nubes ou de choiva para que non o vexa o público. En Galicia foi fácil, claro, pudemos facer moitísimos ensaios, pois mira, porque a maioría estaban como hoxe, todo moi anevoado, ou chovía... Bueno, hai que dicir que hubo un par de veces que despexou antes de tempo e quedamos expostos de pleno, pero afortunadamente, como hoxe todo o mundo vai mirando para o móvil e non mira moito para arriba, pois ninguén se enterou. Os xeonllos máis altos, os xeonllos máis altos. Ai, non sei como dicircho, nena. Agora que se están tan de moda os complementos, o magnesio, a creatina e todo iso, que son os máis acaídos para un eclipse? Pois mira, para un evento tan importante, con tanta exposición pública, eu tiña claro que o mellor son os complementos clásicos, así que sombreiro para ela e garabata para el. E como conseguiu o posto de adestradora de eclipses, a ver? Desgraciadamente non é tan difícil como semella, hai moita rotación. Bueno, xa sabedes, o adestrador sempre leva as culpas de todo e cambiano con calquera excusa. É comprensible en casos que se deron, como que a eclipse saíra parcial en vez de total, ou que o exercicio estivese tan mal planificado que se puxera o sol por antequera. Pero moitos adestradores foron eclipsados por causas que non dependían deles. Pois non sei, protestas dese overlife por alterar os biorritmos dos paxaros, ou de influencers que se quedaron sen cámara do móvil por sobrespoñelo, querendo sacar vídeos e tal. Ou os da Fundación Vampírica por poñer en risco as súas vidas saindo do castelo antes de tempo porque se confundían coa noite e bla bla bla, e que logo estaban antes de tempo na casa e pois que culpa temos nos diso. Pero bueno, así que desfrutarei o tempo que teña dando todo como me ensinou o meu mestre, o histórico adestrador azteca de lo tapotó. Bueno, continuamos. Agardamos que continúe no posto tantos milenios máis como te la topó. Te lo tapotó. Eso, te lo tapotó.
Supoño que estarán desexando que acabe todo para descansar, non? Ui, que va, doulles ata fin de semana para descansar e na semana entrante xa hai que empezar a preparar a Eclipse de Málaga 2027. Ai, a vida dos deportastros de elite é moi dura, meus pobriños. Move o cu! Move o cu que nos van dar as uvas e despois temos recepción coa alcaldesa. Pero bueno, eles xa saben o que hai. Carreiriña Duncan, adestradora de Eclipses, moitas grazas por estar hoxe nos micros de Quack FM. Prazer. Moitísimas grazas, seguimos aquí na 103.4 da FM. Tempo para agora para facer unha conexión con a nosa compañeira Chus ou Blanca, non sei quen estará ao outro lado da liña. Blanca, creo. Non sei se nos está escoitando. Aínda non. Pero Blanca vai falar como me chamo Miguel, porque aparte quero que me diga, quero que a xente raje deste Eclipse Interruptus. E que ademais a pobre Blanca que chupou unha caravana non sei cantas cousas máis para poder vir a Coruña e compartir aquí con nós. Sí. Blanca? Hola, hola, que tal? Hola, Blanca, que tal? Estábamos falando de ti, non sei se os coitaches o que estábamos dicindo. Todo bo. Sí, todo bo. Contanos, a ver, a experiencia. Seguro. Que che pareceu? Pois mira, e que opina a xente neste aparcadoiro de filoloxía? Mira, pois aquí está Eduardo, que é de Tarragona, pero ten a moza aquí, enamorouse, e está aquí coa cámara un poquinho decepcionado. Sí, bueno, ¿qué le vamos a hacer? En este caso, bueno, no se ha visto demasiada parte del eclipse. Se ha podido hacer alguna foto, pero el total ha pasado completamente detrás de las nubes, con lo cual ha sido un poco decepcionante. Pero bueno, ya vendrá otro el año que viene. Comentabas que en el momento del eclipse total que ha sido un poco emotivo. Sí, claro, es lógico, no está acostumbrado a que de repente se vaya la luz de esa forma durante el día. Y es algo que impresiona un poco. Pero vamos, la verdad es que es bonito, es algo que hay que vivirlo, sí. Veo que tienes aquí la cámara, el trípode, el teleobjetivo, con varios trípodes. Sí. Bueno, es una cámara normal, una cámara reflex con un objetivo de 500 milímetros y un trípode. Y bueno, y unos filtros, los típicos filtros Baeder para poder hacer fotografía solar cuando hay mucha luz. Lo que pasa es que como las nubes han estado haciendo propiamente de filtro, pues tampoco lo he necesitado demasiado. Pero aquí en este microclima no teníamos frío, ¿no? No, aquí está estupendamente, esto es una maravilla. Esto es La Coruña, aquí yo, vamos, yo que aunque yo viva en Tarragona, yo soy de Jaén, la diferencia de temperatura es una maravilla. Aquí esto es primavera para mí. Estupendo, pues muchísimas gracias, Eduardo. Primavera, inverno, porque eu, sinceramente, teño un pouco de frío. É que agora estamos aquí congelados, hai que dicilo, vale? E a xente de sí, Quack sacrifícase por todo, vale? O mellor porque estades nas alturas, pero estamos. Aquí abaixo non é que non vai frío ningún. Pois vente, Blanca, que te cambio o sitio. Mira, teño aquí dous rapaces que queren saudar. Veña, que non sei a quen. Venga, a ver. Que vos pareceu o eclipse? Moi ben. E a ti? También. ¿De dónde soy? Qué monos. Yo soy de Coruña. Yo soy de aquí. De aquí, de Coruña, bueno, supomos. De aquí, sí, supoño que sí. Oiches, sí, pregunta. O mellor que pasaste esta tarde, que foi? ¿Cuántos se hizo de noche? ¿Cuántos? Cuando se hizo de noche. Cuando se hizo de cando noche. se fixo de noite, Lo mismo claro. digo. E agora vais a volver a facer de noite outra vez. Os nomes? Antón. El Antonio y yo Rodrigo. Moi ben, pois graciñas. Ben, Blanca, moitísimas grazas. Agora ímonos ir a outro punto da cidade. Mira, se non conseguimos falar de novo contigo, pois encantado de que fixerades estas conexións con nós, tanto ti como Chus, que está por aí. Se subides aquí ás escaleiras, aínda nos despedimos. Así que vindo para aquí, para a zona cero. E nós agora imos intentar... Para lá vamos. Para aquí vinde, veña. E agora nos imos intentar falar, a ver se conseguimos contactar con Carmen, que Carmen debe seguir pola zona pola zona, sabedes que estaba na zona da praia de Riazor, estaba no Milenio, non sei se se movería e oye, eu quería que me dixera a ver se sigue por ali aquel portugués que estaba cazando eclipses, a ver que lle pareceu esta pesca. Tamén un saúdo a Tommy, que dixo que as nubes non molestaban.
un saúdo, Tommy, tamén para ti que dixo estaba totalmente que non impedían a visión. Bueno, non sei no centro, na praia, desde logo aquí impedirono totalmente. Pero bueno, disfrutamos igual desa totalidade. Carme, boa tarde. Hola, Carlos. ¿Qué tal? A ver, muy ben. Contanos a experiencia. Aquí estamos un pouco decepcionados, non me digas máis. decepcionados, pero Vale. bueno, sí. Mira, teño aquí a unha sevillana. Hola, buenas tardes. Hola. Contanos, ¿nos puedes contar un poco tu experiencia? Pues aparte del frío que estoy pasando aquí ahora mismo, bueno, estaba chulo los colorillos y tal, no hemos podido ver nada, pero bueno, ¿qué lo vamos a hacer? Para la próxima. La próxima, ahí en Cádiz, en Caños de Meca, por ejemplo. Ahí está, la próxima nos vemos allí, en Cádiz. 2 de agosto del año que viene. Sí, lo que hemos visto sí. Así que nada. Así que nada, o cazador co que estaba, Antonio de Portugal, pois, bueno, el tiña aí un super telescopio que díxome, non estaba preocupado porque decía o telescopio estaba seguindo o sol e seguía grabando, ¿no? Pero bueno, o resto... E o resto da xente que opina. Aquí- Pero bueno, escurecer escureceuse o mesmo, non? O sea, o peor é que non vimos a coroa solar, claro. Claro, non o vimos, pero sí esa sensación de frío, que se facía noite, os paxaros que empezaron a, bueno, a graznar, ¿no? E, bueno, levo aquí ao meu carón a María, sigo con María, a media galega sevillana, e non sei se quere decirnos algo. Sí, que nos diga. Bueno, me esperaba que fuera un poquito más, lo que pasa que hemos tenido la mala suerte de las nubes. Y bueno, el ambiente ha estado bien, ha sido curioso ver toda la gente expectante. Y bueno, ahora como veo me hablo en andaluz, voy más rápido. Ahora cambió. Pero bueno, ha estado bien. La próxima eclipse, en ya. Cádiz, en Andalucía, en mi tierra. Bueno, decirvos que desde Mera- se nos convidan a Cádiz, a seguinte, que ali seguro que se vai ver mellor. Eu creo que sí, que se nos convidades a Cádiz. Hombre, por supuesto que sí. Bueno, Sí, que sí, teña sí, sí. cuidado Sí. que decirlle isto a Quack FM é un peligro, ¿eh? Bueno, as invitacións non las tomamos rápido, verdade? E mira, decirvos que os compañeiros amigos que se foron de Arteixo foron para Mera na última media hora aí das 7 da tarde. Chegaron a Mera e están me mandando fotos de o ben que viron o eclipse, o sea que aquí mirade. a uns kilómetros. A nada, en línea recta, casi metros, diría eu, pero bueno. Bueno, a boa noticia En fin. é que non temos que esperar un século para ver outro. Claro, que nos podemos ir ao sur Sí. da península. Eso Ahora é que estaban certo, falando é de la certo. verdade. Carmen, pois Pois sí. moitísimas grazas polo teu traballo, bueno, o teu e as outras reporteiras. Nada, gracias a toda a xente hai que veu a visitar a cidade E- e a disfrutar, bueno, un pouco que poideron, bueno, Sí, hai que pero decir bueno, que esta foi vez- toda unha experiencia. Hai que decir que esta vez a tecnoloxía non nos fallou, estamos encantadísimos e quédanos Santi tamén, quédanos Santi e Gema, non sei se nos dará tempo a todos, non sei se podremos ir con Santi ao Monte de San Pedro, donde nos di polo noso chat do programa que a xente empeza a desaloxar. Aquí, verdade, que tamén a xente empeza a irse. Si, quedan 4 gatos. Había aí unha persoa antes aí sentada, non sei se ainda continúa, non, xa non está, porque aquí temos enfrente un descampado donde antes non deixaban pasar e ao final si deixaron pasar xente e había aí unha persoa ainda disfrutando destes últimos minutos. Estaría Vamos a ver, meditando, miña, seguramente. Isto un teléfono, aí encóntame o son de teléfono. Sí, sí. É como temos aí o aviso de que hai chamada. Sí. Santi. Ai non, ainda Non hai non Santi, colleu. non. Santi? Santi? Hola, compa. Escoitasnos? Moi boas, que tal? Que tal, Santi? Sí, a aquí ver, estou. contanos sensacións. Aí dicíanos Bueno. a compañeira de IO decíanos que había unhas 30.000 Sí. persoas. A ver, estas 30.000 persoas saen Eu- decepcionadas ou eu- contentas, a ver. Pois mira, se queres o preguntamos ahora mismo porque estou na Veña, 2 na porta minutos. que a xente xa está. Veña, moi boas. Moi boas tardes. Buenas tardes. Me permiten un momentito para Quack FM? Sí, un momentito. La verdad. Muy buenas. ¿Qué tal? En directo para Quack FM. Venimos del Monte de San Pedro, pero bueno, ¿qué sensaciones se llevan de esta experiencia? Un espectáculo increíble. Es la primera vez que veo un eclipse y la verdad quedé encantada. A pesar de las nubes, quedas encantada. Sí, es la primera vez que vi, es una experiencia que no sabría cómo expresarla más que decir encantada. Pues, de noche, posiblemente la noche más
Temos Se me bastantes puso la problemas piel de coa... gallina. Piel de gallina. Sí, muy bonito. Muy bien, pues muchísimas gracias. Pues puede ser la piel de gallina. Creo lle ben Pues a, cuando a compañera de IO. a ver un poquito, pero bueno, ese es el resumen. Perfecto. Santi, iba a decir que lle creo perfectamente a compañeira de IO que debe haber 30.000 persoas porque Escoítase. a cobertura nesa zona chega a ser mala. De todas formas, escoitamos a esta muller que nos decía que, bueno, que disfrutou da eclipse, aínda que as nubes, pues mira, hai que quedarse co positivo. Sí, claro. Hai que quedarse co positivo, sí. efectivamente. E o ano que ven, pues hai outra moi pertiño. Así que nada, Santi. Ai, eu se me mandades para Cádiz vou, Bueno, xa mira como estaba Santi atento, con el Abañou. Na próxima Xa arreglei co de Abañou. Imos todos. Que Escoita, na que- próxima asamblea de Coac FM propoñémolo, vale? Vale, Viaxe vale. a Cádiz para facer un especial. Votos seguramente hai 3 ou 4 nada máis, pero bueno. Graciña, Santi. Grazas, Santi, A vos. polo teu traballo. Unha aperta. Encantado. Ben, e nada, quédanos moi pouco, non nos vai dar tempo a falar con Gema. En calquera caso, temos a Gema, probamos, a ver, pois veña, a ver se conseguimos Sí, o que despedirnos pasa de Gema. que está dicindo que empezaron unha festa tecno, a ver se A ver como escoitamos. Claro. No Matadero no decía como se chamaba esta festa tecno que o puso Sí, por aquí? Wake Up. No Wake Up. Eu non sabía que facía. Hola. Hola, Gema, que tal? Como está por aí o ambiente no Matadero? Na Wake Up, aquí despertos estamos. A ver, as familias son encantadísimas coa eclipse, dábanlle un 9. E a xente nova, pois está máis o rollo do tecno. Hola, rapaces, para Coac directo, que tal a eclipse? Muy bien. Muy bien, muy bien. La verdad. No me quería quedar ciego, estamos preocupados. Porque así. Porque había nube, no pasa nada. Yo miré directamente al sol. Sí, a él le dio igual, Todos están entrenados, se ha hecho cremando. De pequeño miraba al sol, pero bueno, no pasa nada. Pero sabes que estáis saindo en directo, non? Pero no pasa nada. Vale. Un saludo para casa. ¿Y la venga. cámara dónde está? Papá, te quiero. Esto es radio, ¿no? Bueno, Pero, vale. claro, tiñame ¿Dónde Gema, digo que tiñame Todos los mayos. Moi ben, veña, os mayos aí por cá. Home. Pois isto é o ambiente, rapaces. Genial, dixo que tiña medo a quedar cego, imposible que se quedase cego porque o sol estaba totalmente coberto, así que saúde e seguridade total. A ver, que o mellor non se refería a ese tipo de cegadas. Bueno, deixámoslo á imaginación da audiencia. Gema, moitísimas grazas, temos que despedir, un placer. Veña, Apertas, chao. Bueno, pois se acabou lo que se daba. Mira, nubes non hubo, pero risas as que quixemos. Rímonos un anaco. Oiches, este programazo foi posible grazas, repetimos de novo, a toda a colaboración da UDC, da Diputación, pero sobre todo grazas ao traballo do equipo de voluntarios que fixeron posible isto. Mariano Fernández, compa, control técnico, mil gracias. Bea Aulalume, Rexiduría, sección de entrevistas, producción, moitísimas grazas. Paula Peón, sección de mitoloxía maravillosa, graciñas Paula. Chusa Veledo, na producción, que nos conseguiu 4 entrevistazas, reporteira ademais aquí neste Monte da Zapateira. Carmen Cambón, reporteira tamén, por aí pola cidade. Gema Mellán, tamén reporteira pola cidade. Santi Rei, no Monte de San Pedro. Reporteiro e esa producción E tamén tamén que producindo, fixo. E aquí, bueno, tamén que tivemos control de vídeo, Iago González. Moitísimas grazas, non é socio de Coac, pero vai no ser Vai no ser, sabémolo. E aquí nesta mesa de directo, maravillosa Miguel Anxo Estela Facal. López. Os dous a vez. Os dous a vez. Estela López. Miguel Anxo Facal. Xente, que foi un placer facer este... nos olvidábamos. Tomi Legido, logística e produción, importantísimo, que nos prestou a furgoneta. Tomi non estivo en voz, pero Blanca, estivo que tamén nos todo, acompañou aquí agora. toda a produción. Bueno, xente, que foi un placer compartir con vos e coa audiencia este programa especial e non sei, super emocionante. Non vimos o sol, pero o eclipse sentiuse igual. Pois sí, a verdade que sí. E unha cousa moi importante, que viva a Radio Comunitaria da Coruña, que viva Coac FM. Viva. Ata sempre. Ata sempre.